los accesorios los usamos y los dejamos aquí abajo, ¿vale? Así no nos... Sí, sí, sí. Sí, algunos están, sí. Este está... Vale, el primero es gay, póntelo ya o tienes un camino. Vamos a pensar, ahora que estamos solos. Vale, pero no, a ver, el exordio de en contra es fácil. Vale, el de a favor. Vale, por si acaso, o sea, que no se vea nada. Por si No, acaso. ya, vale, pero espera un segundo. ¿Cómo lo hago? Mirando hacia ellos. O incluso antes donde están, tío. No te alejes tanto, No. Que Si si lo no- haces aquí en el Si medio. tienes que volver atrás, tardas una barbaridad. ¿Qué dicen los chavales? ¿Qué dicen los chavales? Vale, nos vamos a poner todos en la misma postura. En contra. Sí. No estoy a nada. Es que os lo juro que en a favor estoy fatal, Además el episodio de en contra es la polla. Y tenemos más tiempo para pensar. Vale, venga, en contra. No había dicho para que no haya romance. Da igual. En contra. Sacad la hoja de refutaciones, la sacáis ya. O sea, eso es lo más importante, porque ahí seguro que nos pone algún argumento que está ahí. Simón, ¿por qué? ¿Yo por qué? Sí, porque tú eres el segundo. Ay. Pero...
Bueno, pois cando estades todos máis ou menos preparados. Bueno, pois boas tardes a todos e a todas, benvidos a esta fase de oitavos do Parlamento Xove 2024, unha iniciativa que, como sabedes, organiza a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. O meu nome é Xoel Rodríguez e xunto coas miñas compañeiras Irene Filgueira e Coral Carballedo imos ser os encargados de xulgar este debate. Xa sabedes de sobra despois da fase clasificatoria como funciona, así que agora o que vos pido é que se achegue un equipo, o sea, un capitán ou un coordinador do equipo para facer o sorteo de posturas. Vale, pues poño por aí adiante. Bueno. Enseñade a cámara. Perfecto. A favor. Sí, moitas gracias. Perfecto, pois entón o Colexio La Salle vai defender a postura en contra e o Nosa Señora dos Ollos Grandes a postura a favor. Para a xente que nos está vendo dende a casa, recordo tamén a pregunta do debate, que é: a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores? Sen máis que engadir, moita sorte aos dous equipos, constanos que hai traballo detrás, así que moito ánimo e a disfrutar tamén do debate. Muy buenos días. Dios santo, un mamut. Atrás, ¿ves? Atrás. Ni se os ocurre acercaros. No se preocupen. Quédense detrás de mí y yo les garantizaré un regreso a casa seguro. Ahora sí, muy buenos días, excelentísimo jurado, compañeros debatientes y poco público aquí presente. Mi nombre es Pablo Domínguez y junto con mis compañeros de equipo, Claudia, Daniel y Sofía, de Lies Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo, vendremos a defender la postura completamente a favor ante la pregunta planteada para este debate. La generación de cristal tiene una menor capacidad para afrontar las adversidades que generaciones anteriores. Antes de pasar con nuestros argumentos, conviene definir un par de cuestiones que sin duda marcarán el curso del debate. Y el primero de ellos, cómo no, generación de cristal. Y es que la socióloga Montserrat Nebrera, en el año 2012, utilizó por primera vez este término para referirse a la generación Z, es decir, nacida entre los mediados de los 90 y el 2010. Y por adversidad entendemos aquella situación desfavorecida en la que se encuentra alguien que no se somete a su propia voluntad, es decir, no depende de uno mismo que suceda o no. Dicho esto, y apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros tres argumentos, un primero de ellos, de educación. Como sabrán, la educación es la responsable de definir nuestra forma de ser.
Y los padres de hoy en día, según afirma la autora Eva Milet en su libro Hiperpaternidad, están haciendo un abuso de esta. No nos dejan desarrollarnos correctamente. Estoy seguro que han oído de que a base de errores se aprende. Bien, si no cometemos errores, no conseguiremos aprender cómo enfrentarnos a ellos y cómo solucionarlos. Esta misma autora afirma que la hiperpaternidad produce niños dependientes, niños que no se sienten capaces, y por tanto, el modo en el que educamos a nuestros hijos interfiere en su desarrollo y directamente en su capacidad para afrontar las adversidades. Un segundo argumento de digitalización, y es que, como sabrán, somos una sociedad nacida como digital, y la inmediatez a la que ésta nos tiene acostumbrados es de todo cuanto bueno. Un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña nos demuestra que vivimos en una sociedad de gratificación instantánea y soluciones rápidas. Y al no conseguirlas, este estudio afirma que tenemos una pérdida de la paciencia y del pensamiento reflexivo, el cual, como entenderán, es indispensable para afrontar cualquier tipo de adversidad. Y para finalizar, un tercer argumento de frustración, el cual deriva directamente de nuestros dos anteriores argumentos. Y es que los niños de hoy en día no son capaces de afrontar un no por respuesta. En una sociedad con tan altísimas expectativas, en el momento en que estos reciben un no son capaces de aguantar esta frustración, no saben sobrellevarla. Y lo peor de todo, no saben diferenciar cuáles son las verdaderas adversidades de las que no lo son. Hoy en día pensamos que no tener batería en nuestro móvil o no tener datos para conectarnos a internet es lo peor que nos puede pasar. Conflictos bélicos, conflictos sociales son de lo que hablamos. Esos son los verdaderos problemas y adversidades a las que nos enfrentamos. Y por ello, el autor David McCullough, en su libro You're Not Special, nos demuestra que esta frustración no nos permite enfrentarnos correctamente a las adversidades. En resumen, apoyados en nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada, extraemos nuestros tres argumentos. Un primero de ellos, de educación, en el que decimos que los padres están haciendo un abuso excesivo de la hiperpaternidad y por ello no están permitiendo un correcto desarrollo del individuo. Un segundo argumento de digitalización, en el que decimos que la inmediatez a la que ésta nos tiene acostumbrados nos hace frustrarnos y no sabemos llevar esa frustración. Y eso dicho en nuestro tercer argumento de propia frustración, en el que no sabemos diferenciar cuáles son las verdaderas adversidades de las que no lo son. Yo les he protegido del mamut. Yo les he asegurado un regreso a casa seguro. Lo que no sé es lo que harán las generaciones futuras. Muchísimas gracias. Cando queiran. Xurado, esta mesa mide exactamente 64 centímetros. Este ordenador mide tan só 43. Pero saben o que non podemos medir? A capacidade de enfrontamento da adversidade. Boa tarde, son Al González e xunto aos meus compañeiros Simón Collantes, Raquel Ferrer e Antía Lois representamos o Colexio La Salle Santiago neste debate parlamentario. Ante a pregunta formulada, ten a xeración de cristal unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores? Nós respondemos rotundamente en contra. Para sustentar a nosa tese, a capacidade nin aumenta nin diminúe, simplemente transfórmase. Baseámonos en tres argumentos que nomearei para que os teñan presentes ao longo do transcurso deste debate. Un primeiro de incomparabilidade, un segundo tecnolóxico e un último de saúde mental. Antes de comezar cos nosos argumentos, gustaríame aclarar que a pregunta formulada neste debate é capciosa. Dase a entender a través do termo xeración de cristal que o grupo de persoas nadas entre os anos 1995 e o 2010 son máis fráxiles que o resto. Porén, esta xeración foi alcumada así por Montserrat Nebrera, unha catedrática en Dereito non experta nesta temática, e fíxose popular por seu carácter polarizante, populista e provocativo.
Comezarei co noso primeiro argumento, o de incomparabilidade. Non podemos identificar unha xeración co cristal se realmente non hai unha forma empírica de demostrar que esta xeración sexa máis frágil. Mentres que si podemos medir esa mesa ou ese ordenador, como podemos asegurar que a xeración de cristal teña unha menor capacidade? Plantexolles esa pregunta o equipo contrincante. Según un estudo realizado pola APA, American Psychological Association, a verdadeira capacidade para confrontar a adversidade non pode ser encapsulada por unha soa medida ou proba, simplemente é incomparable. Seguindo con noso segundo argumento, o tecnolóxico. Estamos no momento da historia no que contamos con máis axuda por parte da tecnoloxía. Creo que isto é indubidable, creo que debe ser do pouco no que vamos a estar de acordo neste debate. Agora, as nosas estrategias de enfrontamento baseanse en outro tipo de recursos como a poderosísima tecnoloxía moderna. Os resultados amosados nestos estudos das prestixiosas revistas científicas Frontiers in Psychology e PLOS ONE demostran que a capacidade para enfrontar a adversidade non variou entre xeracións, senón que simplemente as estrategias de enfrontamento empregadas son diferentes. De acordo a nosa tese, a capacidade nin aumenta nin diminúe, simplemente transfórmase. E por último temos o noso terceiro argumento, o da saúde mental. Hoxe en día, esta xeración ten a capacidade e, ademais, o valor para pedir axuda en caso de que necesite para a saúde mental. Tanto é así que, como informa este outro estudo da APA, entre un 15 e 20% das persoas maiores de 30 anos acudiron ao psicólogo algunha vez na súa vida, incluso sendo conscientes de que o precisaban. Non obstante, un 44% dos xoves de entre 18 e 24 xa afirman haber asistido. Ningún home, por resiliente e acostumado que estivera á dor e á loita constante, nunca fora capaz de confrontar a adversidade sen os recursos que a vida moderna aporta. E isto fai da irónicamente alcumada xeración de cristal unha tan poderosa como calqueira outra. En conclusión, de acordo aos nosos tres argumentos amosados na nosa argumentación inicial, o de incomparabilidade, o primeiro, o tecnolóxico, o segundo, e o da saúde mental, o primeiro, demostramos que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade, xa que, como di a nosa tese, a capacidade nin aumenta nin diminúe, simplemente transfórmase. E non debemos caer en prexuizos ou críticas infundadas, xa que o vello tende a odiar o xove, e porque, como dixo Nelson Mandela, os xoves de hoxe son os líderes do mañá. Moitas grazas. Yo, Sir Daniel, de la Corona de los Hoyos Grandes, tengo que anunciarle al especial pueblo que vamos a afrontar una gran adversidad. El reino de la Salle está dispuesto a invadir nuestros terrenos. Se aproximan tiempos de guerra, hambre y pobreza. Pero estoy seguro de que ante todo venceremos. De todo caso, muy buenos días, mi nombre es Daniel. En el día de hoy tengo la gran oportunidad de realizar la primera de las refutaciones para el equipo del IES, Nuestra Señora de los Hoyos Grandes, en este debate. Ya saben ustedes que el IES Nuestra Señora de los Hoyos Grandes se postula totalmente a favor de que la generación de cristal sí tiene una menor capacidad para afrontar la adversidad respecto a generaciones que nos precedieron. Y para ello nos basamos, como ustedes ya saben, en un primer argumento de educación, un segundo de digitalización y un tercero de frustración. Por otra parte, hemos tenido ciertas discrepancias con el equipo contrario, y es porque sencillamente la línea argumental que ustedes plantean no ofrece una visión veraz de lo que es la realidad. Y yo se lo demuestro. Primeramente, plantean en su exordio que como se puede medir la mesa,
la generación de cristal y la capacidad para afrontar la adversidad, no se puede. Pero eso no es cierto, porque para que esa analogía entre esas dos realidades sea cierta, tiene que haber un punto en común, y no lo hay. También plantean esto en su primer argumento. Dicen que no se puede identificar a la generación de cristal. Pero sí se puede, porque se lo repito. Sí se puede, porque el hecho de que se pueda medir la mesa no quiere decir que no se pueda comparar a la generación de cristal, especialmente cuando son dos realidades muy diferentes, ya que la generación de cristal abarca algo histórico y global. Su pregunta. Como podemos comparar o enfrentamento dunha persoa a unha adversidade se cada forma de enfrontarse a unha adversidade é distinta e as adversidades son distintas para cada persoa, ademais? Por supuesto, pero cuando estamos hablando de generaciones debemos generalizar, ya que las generaciones todas tienen algo en común y por lo tanto podríamos encontrar las características comunes para así hallar la regla y solucionar una problemática que nos plantea aquí en este debate. Por otra parte, también plantean cómo es el momento con más ayuda tecnológica y cómo tenemos unas formas de enfrentar la adversidad diferentes. Por supuesto que hay ayuda tecnológica, pero esta ayuda tecnológica nos corrompe. Corrompe la capacidad de afrontar la adversidad, tal y como mencionamos en nuestro segundo argumento de digitalización, en el que planteamos que la generación de cristal se encuentra en su mayoría regida por la hiperconectividad, la inmediatez y la sobreestimulación. Factores que luchan a contracorriente contra la paciencia y la concentración, las cuales se deben poseer para afrontar correctamente la adversidad. Y para ello nos basamos, por ejemplo, en el libro La fábrica de caminos digitales del neurocientífico Michel Desmarais, el cual tiene más de 1000 referencias científicas y neurocientíficas que acreditan lo que les estoy diciendo. Por otra parte, también planteamos en nuestro segundo argumento de digitalización un estudio de la Universidad Oberta de Cataluña, el cual justifica cómo la capacidad de atención de la generación de cristal ha descendido en 15 años de un 12 a 8,2 segundos. Y si no tenemos una gran capacidad de atención, no podemos afrontar la adversidad de forma correcta. Por otra parte, también Rob Weatherhead, un importante especialista en cultura digital, considera que la generación de cristal vive en un mundo de gratificación instantánea y soluciones rápidas, que impiden que la adversidad se solucione de forma correcta, al haber una falta de paciencia y pensamiento profundo. Ustedes también hablan de la salud mental, de que tenemos valor para pedir ayuda, pero ustedes cometen un gran error. Y es pensar que como tenemos valor para pedir ayuda, también lo vamos a tener para afrontar la adversidad, porque podemos pedir ayuda, pero el hecho de que pidamos ayuda no quiere decir que tengamos capacidad para afrontar la adversidad. De hecho, les traigo yo aquí esta gráfica relacionada con nuestro tercer argumento de frustración, que muestra cómo las tasas de suicidio de una generación de los millennials a la generación de cristal han incluso triplicado, pasando de un 4 a un 12%. Esto lo incluimos, como ya sigue diciendo, en nuestro tercer argumento de frustración, en el que hablamos de la frustración, la cual experimentan los jóvenes de la generación de cristal, la gran tendencia a sufrir la que tienen y la baja tolerancia, lo cual incluso también justificamos con un estudio del Journal Psychological Bulletin, publicado en esta revista, el cual refleja cómo la generación de cristal sufre de perfeccionismo multidimensional, el cual, si no se cumple, se frustra. Con esto queremos decir que estamos mediatizados por una frustración constante, la cual no sabemos afrontar, ya que recordemos, como mencionamos en nuestro primer argumento de educación con los padres sobreprotectores, los niños que no conocen el no y que están sobreprotegidos, que son la gran mayoría, no tienen una gran tolerancia a la frustración. Así que, ante todo, recuerden nuestra tesis. Denles todo y no tendrán nada, porque los padres sobreprotectores nos dan todo. La generación de cristal obtiene a través de la digitalización todo, inmediato. Y al final no tiene lo más importante, la capacidad para afrontar la adversidad. Así que recuerden nuestros tres argumentos. Un primero de educación, en el que hablamos sobre los padres sobreprotectores y recalcamos cómo la educación es la base de nuestra forma de ser y los padres forjan no solo niños incapaces, sino que adultos incapaces. Un segundo argumento de digitalización, en el que hablamos sobre la inmediatez y la sobreestimulación, que luchan a contracorriente contra la paciencia y la concentración. Y un tercero de frustración, en el que hablamos sobre la baja tolerancia a la frustración y la gran tendencia a sufrirla de la generación de cristal. Muchas gracias. Isto é un termómetro. Grazas a él podo saber a miña temperatura corporal. Neste momento, 37,5 graus. Antes de subir ao autobús de vir ao debate, estaba nuns 36,9 graus.
se comparo as dúas temperaturas, podo chegar á conclusión de que a actual é superior a de fai un anaco, non si? Saben vostedes o que non podemos medir? A capacidade de enfrontamento fronte á adversidade. Moi boa tarde, son Simón Collantes e serei encargado de facer esta primeira quenda de refutación do equipo en contra. Para comezar, gustaríame convidar ao equipo rival a que nos máis de 4 minutos que me quedan de intervención me poidan interrumpir para demostrarme que sí existe un método empírico que mida a capacidade de enfrontamento. Como ben dixo o meu compañeiro Gael, no seu primeiro argumento, recordo, incomparabilidade, é un total sinsentido tentar sacar unha conclusión de quen ten máis ou menos capacidade cando nin siquiera hai un método para comparar. Demostrouno cunha evidencia da APA. A cal mantén que a capacidade para enfrontar a adversidade non se pode comparar. Ademais, o prestixioso psicoterapeuta Howard Gardner mantén que a verdadeira capacidade dunha persoa non pode ser encapsulada por unha soa medida ou proba. Inclúe habilidades cognitivas, emocionais, sociais e prácticas que se desarrollan ao longo do tempo en diferentes contextos. Ben, a nosa resposta ante isto é moi clara. Nin aumenta, nin disminúe. Transfórmase, como mantemos na nosa tese. Adiante. Precisamente usted dice que no podemos medir la capacidad, pero a pesar de que nosotros le planteemos una línea argumental con evidencias científicas y razonamientos, pero ¿realmente usted cree que se puede medir la capacidad cuando simplemente porque se puede medir un ordenador no se puede medir esta capacidad? Señor contrincante, eu estou dando exemplos de como poder medir e comparar cousas. Levamos xa dúas preguntas feitas de como se poden comparar as adversidades en contextos tan distintos e adversidades tan distintas como a dunha xeración con outra. Vostede en ninguna me foi capaz de responder. No noso segundo argumento, falamos sobre o tecnolóxico. Ben, señores e señores contrincantes, estamos de acordo, como ben dixemos, que a tecnoloxía está no seu punto máis álxido. Grazas a esta tecnoloxía somos capaces de poder enfrontar adversidades e mesmo combatelas con outras estrategias. Como ben dixemos na nosa argumentación inicial, con Frontiers in Psychology e Plus One, dúas revistas que avalan esta idea. Ben, ademais, non é a única, senón este libro chamado Handbook of Research on Educational Communications and Technology tamén mantén que a tecnoloxía permite aos mozos adaptarse rapidamente a cambios e desenvolver novas habilidades. Voulle rogar que, por favor, non collan unha cousa tan boa como a tecnoloxía e a fagan tan mala. A tecnoloxía é moi boa, por favor. Acepten que sérvenos para todo. Comezaría agora refutando a vosa tese. Dicíanme, denles todo e non tendrán nada. Pois eu voume permitir o luxo de collela e transformala. Denlles todo e serán mellores. Non soa moito mellor? Sí. No vosso primeiro argumento, o de educación, falaba desde que agora hai un abuso de sobreeducación, podemos chamarlo, non? Pois ben, segundo este estudio feito por Cicchetti, di que atopando a meirande parte dos individuos son de quen de recuperarse de experiencias adversas e continuar o seu desenvolvemento de xeito saudable, como poden ver nesta evidencia. Adiante. ¿Realmente usted quiere contrarrestar a la ciencia diciendo que la tecnología es buena cuando yo le muestro este libro de un científico? Moi ben, un libro non pode generalizar toda a tecnoloxía que abarca moitísimo. Como eu tamén lle estou mostrando estudos, e de feito mostrelle vostede solo un libro. Ben, seguirei co seu segundo argumento, o de digitalización. Falan vostedes de que a inmediatez fai que nos frustremos. Ben, este argumento xa vai quedar refutado co noso segundo argumento tecnolóxico, que, como ben dixemos, mantemos que a tecnoloxía é unha gran ferramenta para poder solventar mellor os problemas. Ben, falábanme vostedes no seu exordio, dicíame, estén dispuestos a invadir o seu reino, dicemos que nos vos íamos invadir. Pois ben, abandoade xa o castelo, porque estades sitiados. Chegado a este punto, só podemos decir que a xeración de cristal nin aumenta nin disminúe a súa capacidade, simplemente se transforma. Moitas grazas.
comer pasteles. A comer pasteles. No tenemos suficiente para un pan y se atreven a sentenciarnos con pasteles. Pues bien, la sentencia final recaerá sobre la corona de La Salle, porque la libertad ya está guiando al pueblo. En todo caso, muy buenos días, mi nombre es Sofía Piñeiro y hoy estoy aquí para hacer la segunda refutación argumentativa, totalmente a favor, para el IES a Nosa Señora dos Ollos Grandes de Lugo. Rápidamente me gustaría recordarles nuestra tesis, denles todo y no tendrán nada. Pero antes de pasar a explicar nuestra postura, me gustaría referirme a lo que ha dicho anteriormente el equipo contrario. Ustedes plantean una tesis que dice: a capacidade nin aumenta nin diminúe, simplemente transfórmase. Pero es que las capacidades no son algo intrínseco y por lo tanto no se transforman. Las capacidades se desarrollan y por lo tanto tenemos que aprender, yo que sé, a andar en bici, por ejemplo, y ahora no estamos aprendiendo a desarrollar esa capacidad de enfrentarnos a las adversidades como les demostramos en nuestros 3 argumentos ya expuestos anteriormente. Por tanto, su tesis, queda desbaratada de este debate, al igual que ortográficamente, porque les recuerdo que después de un adverbio, en gallego el pronombre se sitúa antes del verbo. ¿Sí? O seu compañeiro dicíanos que a atención interfire na capacidade. Non cree vostede que é só unha correlación e non unha causalidade? Que podría vostede mostrarle un estudio empírico que o demostre? ¿Podría repetir su pregunta? O seu compañeiro dixo que a atención interfire na capacidade. Non cree vostede que é só unha correlación e non unha causalidade? Podría vostede mostrarme unha evidencia empírica que o demostre? Le demuestro del miembro científico Michel Desmourget, donde se demuestra que nuestras capacidades de atención han disminuido. Y si no podemos centrarnos en una sola cosa, ¿cómo vamos a aprender algo tan importante como a enfrentar las adversidades? Ahora me gustaría pasar a hablar sobre sus argumentos. En su primera empírica de medir las capacidades, y eso es francamente cierto, pero sí que hay datos que reflejan nuestras capacidades, como por ejemplo el que ya les mostró mi compañero Daniel sobre las tasas de suicidio, este gráfico realizado por el Ministerio de Ciencia, donde vemos que las tasas de suicidio son mucho más mayores en nuestra generación. Por tanto, eso refleja que las capacidades para enfrentar adversidades son menores, porque no encontramos otras que no sea, pues desgraciadamente, el suicidio. También plantean ustedes un segundo argumento, tecnológico, donde dicen que las tecnologías nos ayudan. Pues bien, a mí me gustaría citarles al poeta Paul Valéry. Dice: ¿la mente humana es capaz de controlar lo que la propia mente humana ha creado? Claramente no. Les damos la razón en que la tecnología en sí misma no es mala, pero es que no sabemos utilizarla y no nos ayuda a enfrentar las adversidades por los algoritmos con los que están diseñadas. ¿Su pregunta? Apareceu que maiores das xeracións anteriores, porque ata ahora non. Le vuelvo a enseñar las tasas de suicidio y le vuelvo a decir que hay datos que reflejan nuestras capacidades. Porque aunque no podamos medir una capacidad con una cinta métrica, sí que hay cosas que la reflejan y que vemos en sociedad. Como por ejemplo, les vuelvo a citar esta gráfica del Ministerio de Ciencia. Por último, hablan ustedes, irónicamente, de la salud mental y dicen que buscamos ayuda psicológica, y eso es darnos la razón en parte, porque si buscamos ayuda psicológica es porque no sabemos salir por nosotros mismos de los problemas. Y ahora, brevemente, me gustaría exponer nuestros 3 argumentos, todos ellos respaldados por nuestra tesis. Denles todo y no tendrán nada. Un primer argumento de educación, un segundo argumento de digitalización y un tercer argumento de frustración. Planteamos el argumento de educación porque la educación es francamente muy importante para aprender a actuar contra la adversidad. Y nuestras capacidades a este respecto se ven mermadas porque actualmente los padres, acuñados padres helicóptero por el psiquiatra Foster B. Klein, están constantemente sobrevolando a sus hijos y no nos permiten hacer nada por nosotros mismos. Y por tanto, por culpa de esta hiperpaternidad, nos sentimos dependientes e incapaces de enfrentarnos a la adversidad. Un segundo argumento de digitalización, porque la velocidad de expansión de la revolución digital ha afectado nuestra forma de relacionarnos con el mundo y la ha empeorado. Esto se debe a la sobreestimulación. Por culpa de ella, nuestra realidad es incoherente, como afirma el filósofo Zygmunt Bauman, y no sabemos centrarnos en una sola cosa a la vez y, por tanto, no sabemos cómo enfrentar las adversidades que no están a un clic de distancia. Y por último, nuestro argumento de frustración, que recoge los 2 anteriores, porque como tenemos tanta presión por destacar, nuestra salud mental se ve deteriorado y, por tanto, aparece la frustración, que anula nuestra capacidad de pensar y no nos permite enfrentarnos correctamente a las adversidades. Y sí, han escuchado bien, monarcas absolutos. La libertad ya está guiando al pueblo y una vez nos enfrentemos a estas dificultades, podremos comer todos los pasteles que queramos. Muchas gracias.
en facer a vosa argumentación inicial, mentres que o meu equipo tardou 3 minutos e 55 segundos. Polo tanto, podemos afirmar que vostedes tardaron máis que nós. Por qué? Porque podemos non medir. Podemos non medir co tempo e con un instrumento de medición que o temos aí delante, que é o cronómetro. Mais, sabedes que non podemos medir? A capacidade para enfrontar unha adversidade. Porque aí está, nin aumenta, nin diminúe, transfórmase. Bo día son Raquel Ferrer e seré encargada de facer a segunda quenda refutación en contra neste debate. Para facerlles entender que a xeración de cristal non ten nin unha maior nin unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores, senón diferente, aínda que vostedes o neguen. Nesta quenda refutación comezarei reforzando o noso terceiro argumento exposto pelo meu compañeiro Gael na argumentación inicial e despois pasarei a comentar a postura do equipo rival. No noso terceiro argumento, o de saúde mental, defendemos as diferenzas entre a xeración de mal chamada de cristal e as xeracións anteriores agora de actuar fronte a unha adversidade. Mentres que as xeracións anteriores só contaban con eles mesmos para enfrontar a adversidade, esta xeración conta con moitísimos recursos, que entre eles, por exemplo, a axuda psicolóxica. E por iso, para ampliar este argumento, presentareivos unha nova evidencia, un estudo feito en 2014 por Southwick que investigou como as estrategias de enfrontamento e os recursos psicolóxicos difieren entre xeracións. Agora utilízanse máis recursos de apoio, como a terapia ou a consellería, o que axuda a desenvolver unha resiliencia totalmente diferente en comparación cos xeracións anteriores, que tiñan menos acceso ou disposición a empregar estes recursos, pero non nin maior nin menor, porque esta nin aumenta nin diminúe, transfórmase. O cal difire totalmente co que vos decides que a axuda psicolóxica non demostra que temos unha menor capacidade. Non, o feito de xa decir que temos un problema, que temos unha adversidade, xa é o primeiro paso para enfrontar a adversidade. Esta axuda psicolóxica é un recurso que é tan válido como calquera, como a capacidade interna para enfrontar unha adversidade, como di o estudo feito por Resources Social Networks and Resilience de 2018, o cal demostrou que os recursos son igual de importantes que a capacidade interna para enfrontar as adversidades. Adiante. Precisamente usted cree que la capacidad de afrontar la adversidad se ha mantenido cuando esta ha sido la primera generación con una cultura global que es la digitalización. Eu non digo que se manteña, eu digo que cambia, que é diferente, pero non nin maior nin menor, e que se xa a digitalización non cambia nada. A digitalización é un recurso máis, a tecnoloxía, como di o meu compañeiro no seu segundo argumento, solo é un recurso máis que nos axuda a enfrontar a adversidade. Neste debate chegamos á conclusión de que non hai unha maneira empírica de medir a capacidade para enfrontar a adversidade. De feito, a vosa segunda argumentadora inicial o dixo, non hai unha maneira empírica. Polo tanto, non podemos decir que é menor. Vostedes non poden decir que é menor, porque non tedes unha maneira de medir e, polo tanto, non aumenta ni diminúe. Transfórmase, porque é diferente. Adiante. ¿Cuál es el punto en común en la analogía de medir el tiempo en un debate y medir la capacidad para afrontar la adversidad, para que esto sea cierto? Pois o punto común é que o tempo se pode medir e a capacidade para enfrontar a adversidade non se pode medir. Polo tanto, non pode haber unha comparación e, polo tanto, non pode ser menor, simplemente diferente. No vosso terceiro argumento, falades de que a xeración de cristal ten conflitos distintos. Non ten conflitos porque non ten conflitos bélicos, que iso son os verdadeiros conflitos e que non hai máis. Pois sinto dicirvos que isto non é verdade. Se ben pode parecer que a xeración de cristal non vive as adversidades tradicionais como a guerra ou a fame, sí que vivimos outro tipo de adversidades que precisan de maneiras moi complexas e distintas de afrontalas, como a presión académica, a incertidumbre económica ou a inseguridade laboral. Isto require habilidades de enfrontamento distintas que as tenían as xeracións anteriores, pero non menores. Diversas investigacións interxeracionais, como a de Johnson e Kruger, atoparon que as actitudes hacia o traballo de éxito mudaron ao longo do tempo, pero non existe evidencia algunha de que a capacidade para enfrontar a adversidade diminuíra, ninguna. Por qué? Porque non se pode medir, porque nin aumentou nin diminuiu. Simplemente se transformou como afirmamos na nosa tese. Señoras e señores, tardei 5 minutos en facer esta argumentación inicial, nesta refutación, máis que as dúas argumentacións iniciais. Por qué? Porque o tempo pode ser medir, pero a capacidade para enfrontar un problema non.
Por isto, nin aumenta, nin diminúe. Transfórmase. Moitas grazas. Neste vaso caben 100 mililitros de auga, mentres que neste outro caben 400. Polo que podemos dicir que este segundo vaso ten maior capacidade que o primeiro. Pero sabedes que é o que non podemos medir? A capacidade de afrontamento da adversidade. Bo día, son Antía Lois e antes de nada gustaríame dar as grazas a todos por estar aquí e por ofrecernos esta oportunidade. Nesta quenda de conclusión, quero reafirmar a nosa resposta ante a pregunta formulada. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores? A cal é un rotundo non. A continuación, sintetizarei brevemente o transcurso deste debate, no cal o meu equipo defendeu a nosa tese, a capacidade nin aumenta nin diminúe, simplemente transformase. Ben, vos comezabades expoñendo a vosa tese, a cal quedou totalmente invalidada polo noso primeiro refutador, por un estudo de Cicchetti que el presentou, que demostra que a xeración de cristal é perfectamente capaz de recuperarse e de afrontar unha adversidade. Ben, ademais, vos presentastes os vosos 3 argumentos a favor. O primeiro deles, de educación, tamén foi refutado polo noso primeiro refutador e precisamente polo mesmo estudo. O vosso segundo argumento de digitalización quedou totalmente invalidado por Simón, xa que, como el dixo, grazas a esa tecnoloxía que vos criticades, podemos afrontar mellor as adversidades. E así o evidenciou cos estudos de Frontiers in Psychology E+1 e este libro de Handbook of Research on Educational Communications and Technology. Ben, o vosso terceiro argumento, o de frustración, tamén quedou totalmente destruído pola nosa refutadora, por un estudo que ela presentou de Johnson e Krugel, que di o seguinte: a xeración de cristal ten distintas adversidades, pero non menores. Ben, para finalizar con esta conclusión, recapitulemos brevemente os 3 argumentos expostos polo noso compañeiro Gael. O primeiro argumento, de incomparabilidade, explicamos a imposibilidade que hai para facer unha comparación entre a xeración de cristal e as anteriores, pois a primeira destas nin tan sequera existen, e así o evidenciamos cun estudo da APA. No noso segundo argumento, o tecnolóxico, afirmamos que houve un cambio nas formas de afrontamento da adversidade respecto ás xeracións anteriores, o cal non quere dicir que a capacidade de afrontamento diminuíse, e así o evidenciamos de novo cos estudos de Frontiers in Psychology E+1. E, finalmente, o noso último e terceiro argumento, o de saúde mental, defende que grazas aos avances no ámbito da saúde mental, a nosa xeración conta coa ferramenta máis importante á hora de facer fronte á adversidade, que é a capacidade de pedir axuda. E así evidenciamos con este estudo da APA. Señoras e señores, para a temperatura temos o termómetro, para tempo o cronómetro, pero é para a adversidade, para a capacidade para afrontar a adversidade. Como podemos medila? Digo polo eu, non podemos, xa que a capacidade nin é maior, nin é menor. Simplemente transfórmase. Moitas grazas. Señores, no tengo cobertura. Madre mía, no sé qué voy a hacer, no voy a poder subir la foto.
Y la Salle va a pensar que no tengo amigos. Madre mía, ¿qué voy a hacer? En todo caso, muy buenos días, soy Claudia del equipo de IES, Hoyos Grandes. Y como ya hemos defendido previamente, ante la moción, ¿tiene la generación de cristal una menor capacidad de enfrentarse a las adversidades que generaciones anteriores? Nos posicionamos totalmente a favor, amparándonos en nuestra tesis del es todo y no tendrán nada. Pero antes de nada nos gustaría comenzar remitiéndonos a la postura del equipo contrario, y este comienza con una tesis que dice que la capacidad no aumenta ni disminuye. Y un primer argumento de incomparabilidad. Los dos sostienen lo mismo, que no hay forma de demostrar que tenemos, una menor capacidad y que las capacidades ni aumentan ni disminuyen. A esto respondemos que efectivamente las capacidades no se transforman, señores, se desarrollan, y que igual no tenemos una medida exacta para la capacidad, pero sí evidencias que demuestran que en este caso ha disminuido. Segundamente presentan un argumento tecnológico el que dicen que no ha cambiado la capacidad sino la forma de enfrentarse, y que tenemos una gran herramienta, la tecnología. Pero señoras y señores, denles todo y no tendremos nada. Y así como sostuvo Paul Valéry, ¿realmente la mente humana puede controlar aquello que la mente humana ha creado? La respuesta, un rotundo no. Y finalmente, un tercer argumento de salud mental, en el que dice que ya no tenemos miedo y que vamos al psicólogo. Pero si esto funcionase, ¿cómo es que el Ministerio de Ciencia asegura que la mayor causa de muerte entre los jóvenes de 12 y 29 años es, efectivamente, señores y señores, el suicidio? Ahora sí, pasemos a nuestra propia postura y comenzamos con un primer argumento de educación, porque es algo clave tanto para nuestro desarrollo como para decidir cómo nos enfrentamos a las adversidades. Sostenemos un término, los padres helicóptero, que son aquellos que rodean a sus hijos de excesivas atenciones en un mundo de muchísima presión, como sostiene Eva Milet en Hiperpaternidad del 2016, eliminando, como dice esta misma autora, el error como método de aprendizaje, causando gran dependencia emocional, incapacitándonos para resolver las adversidades. Pasamos a un segundo argumento de digitalización, el que explicamos que estamos en un mundo globalizado, estamos constantemente conectados, expuestos a millones de estímulos y acostumbrados a una respuesta inmediata que, efectivamente, no se traslada a la realidad. Y como establece el neurocientífico Desmourget, en el momento en el que no tenemos esa recompensa inmediata surgen dos problemas. El primero, la frustración. El segundo, la incapacidad para enfrentarse a ella. Y precisamente finalizamos con un tercer argumento de frustración, en el que decimos que la generación de hoy en día no aguanta un no por respuesta, porque es una sociedad muy exigente, de muy altas expectativas. Crearán niños que esperarán todo del mundo y no darán nada a cambio. Y prueba de que no saben llevar esta frustración, otra vez, como ya les mencionó mi compañera Sofía, las tasas de mortalidad, que la mayor causa entre jóvenes de 12 a 29 es el suicidio. Señoras y señores, no se lo van a creer, por fin tengo cobertura y los de la Salle han visto que tengo amigos. Mis padres viven muy lejos, pero han venido hasta mi casa solo para solucionar este problema. Pero creo que falta algo. Algo no está bien. ¿Y qué creen ustedes? Igual es porque me lo dieron todo y ya no tengo nada. Muchísimas gracias. Noraboa. Bueno, pois enhoraboa aos dous equipos. Agora dades nos 15 minutiños e xa vos buscamos nos para o feedback.
Vamos a probar as diapositivas deles e que vaya o mando, por favor. Podemos? Antes de nada. Vale. É que se non despois vale que parar no medio e así para que non se desconcentren. Facemos probas de todo. Xa estamos no directo. Vale. Parece vos ben, non? Que proben co... Sí, funciona o... Sí, podo poñer en pantalla completa. No, con que sepa que funciona o mando, estamos a tope. Estamos entón? Vale, perfecto. Pois moitas gracias. Tenemos traumas experiencias anteriores. Como nos conocemos, pois, vamos a intentar solucionar. Bueno, pois, moi boas tardes. Eu vou intentar ser breve porque o importante sodes vós. Entonces, benvidos a este novo debate xa de cuartos de final do Parlamento Xove 2024. Como sabedes, o Parlamento Xove é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia e agora o que vamos facer é o sorteo para que poidades decidir a postura que vos toca e vos podedes ir organizando mentras digo 4 cousiñas, vale? Si me acompaña un representante. Señales a cámara. Calla Romana vai defender a postura a favor e, polo tanto, a postura en contra. As persoas que estamos encargadas de presenciar este seguro maravilloso debate somos María, Juan e eu, Natalia. Recordo vos o dilema que se formula para esta fase e é se a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Pola miña parte, nada máis, moita sorte aos dous equipos, desfrutade moito do que tedes por diante, que seguro que vades facer moi ben. Espero non importarnos demasiado se comezo con algo persoal. Ben, nun par de cursos espero acabar o BAC e, obviamente, teño que ir pensando nunha carreira. E o caso que non sei o que me gusta. Nin sei se quero estudar na universidade. O que pasa que, claro, tampouco quero decepcionar a miña familia. Vostedes que din? Despois, ao final, se queda tempo, falamos. Bon día. O meu nome é David Pereira Santín e, xunto con os meus compañeiros Carmen, Pablo e Antía, represento IES Muralla Romana de Lugo. Ten a xeración de cristal unha menor capacidade para enfrentar a adversidade que as xeracións anteriores. Antes de máis, definiremos xeración de cristal como sinónimo de xeración Z ou centennial. Neste sentido, o dicionario Collins define xeración Z como a formada polas persoas nacidas entre mediados dos 90 e mediados dos 2000. E segundo a Real Academia Galega, a adversidade é a calidade do que ten unha influencia negativa sobre a persoa. Tendo en conta estas definicións, esperamos demostrarlles neste debate que unha resposta afirmativa ante a pregunta anterior é a opción máis correcta. Defenderemos, pois, a posición a favor, convencidos da seguinte tese: que non tolera a frustración é frágil como o cristal. Unha idea que imos defender sobre a base de 3 argumentos: sociolóxico, empírico e causal. Comezo entón por argumento sociolóxico. Que expectativas vitais temos os centennials e os nosos antecesores millennials? É algunha das dúas xeracións máis fráxiles da adversidade? Reparen, por favor, nesta gráfica, elaborada a partir dunha enquisa da Fundación SN. O temor dos centennials a decepcionar amigos, familia ou parella é un 5% superior ao dos millennials. Este dato revela unha maior intolerancia e frustración, unha maior fragilidade ante a adversidade da xeración de cristal, comparando mesmo o inmediatamente anterior. Con noso segundo argumento, o empírico, queremos nos referir aos atributos observables dos integrantes da chamada xeración de cristal. Pois ben, segundo este estudo, publicado en 2022 na Revista Internacional de Antropoloxía e Socioloxía, os Zetas temos, en comparación coas xeracións anteriores, máis problemas de saúde mental. Isto é algo que nos define e responde perfectamente á pregunta do debate. Por último, falaremos de explicacións para a fragilidade da xeración de cristal. Argumento causal.
Sobre isto é transparente, como o propio cristal, a filósofa que chamou os centennials xeración de cristal, Montserrat Nebrera. Nesta peza de opinión de 2021, a autora atribúe a fragilidade cristalina desta xeración á súa escasa ou nula tolerancia á frustración. Vela aí, por tanto, a causa dese medo a decepcionar e dos problemas de saúde mental dos que falábamos nos argumentos anteriores. Resumindo, defendemos unha tese que non tolera a frustración, é frágil como o cristal, en base a 3 argumentos. Un argumento sociolóxico: a mocidade centennial ten máis medo a decepcionar que os millennials. Un argumento empírico: a xeración Z é a que presenta máis probabilidade nos seus integrantes a sufrir problemas de saúde mental. E un último argumento causal: a principal causa da fragilidade da xeración de cristal é a intolerancia á frustración. Falando de frustración, recupero as dúbidas sobre o meu futuro persoal coas que comecei. Ben, e se ao final, supoñendo claro que aprobe o BAC e a BAU, a nota non me dá, e métome en calquera carreira e acabo fracasando, frustrándome e decepcionando a miña familia. Non o sei, non o teño nada claro. E máis, case mellor, nada de universidade. Moitas grazas. Pois moitísimas gracias a ti, David, pola introdución. Cando que irán as compañeiras, poden proceder. Nika Shakarami, 16 anos, morta despois de ser arrestada pola policía en Irán. Xeración de cristal. Código Nestapoe, de 17 anos, ten úlcera de Buruli e foi abandonado por súa nai no hospital de Sevier, en Togo. Xeración de cristal. Presuntos membros da Mara Salvadoreña, que asasinou a 9 condutores do transporte público. Todos son menores de idade, por iso se tapan a cara. Xeración de cristal. Moi boas tardes a todos e todas, xurado equipo contrario. O meu nome é Nelia Chacón e xunto coas miñas compañeiras Xiana, Nela e Daniela vou defender a nosa postura claramente en contra da idea de que nós, a chamada xeración de cristal, temos unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Gustaríame comezar sinalando que con xeración de cristal queren facer referencia á comunidade de xóvenes de hoxendía, empregando este concepto para menosprezar a nosa suposta fragilidade. Pero nós non temos unha menor capacidade para encarar as dificultades, senón, como afirma a nosa tese, temos unha capacidade distinta. Para defendela, empregaremos 3 argumentos. O primeiro, psicolóxico, que se fundamenta en que, aínda que se nos colgue a etiqueta de cristal para referirse á nosa fragilidade, tamén somos máis empáticos e falamos das nosas emocións. Isto é unha gran vantaxe para enfrontar dificultades, xa que nos poñemos na pel dos demais e amosamos abertamente os nosos sentimentos. Non somos unha xeración frágil, só medramos nun contexto que acepta que nos amosemos vulnerables. E non somos débiles, porque nos cuestionamos e pensamos o que non está ben. Así o explica Jessica Mejía, directora do programa da Andina de Colombia, da Psicoloxía da Área Andina en Colombia. Opinión que recolle Jorge Lespaz no seu artigo Xuventude de cristal ou adultos de pedra. Polo tanto, non temos unha menor capacidade frente aos problemas, senón unha capacidade distinta baseada na exteriorización das nosas emocións e na defensa das nosas ideas. O noso segundo argumento, lóxico, parte dunha idea clara. Somos novos e ainda estamos enfrontando as nosas primeiras dificultades, pero ninguén pode predecir con cantas nos vai tocar loitar no futuro nin de que tipo. O que sí está claro é que xa participamos activamente na denuncia de problemas graves da nosa sociedade, como o machismo, o racismo, a xenofobia ou a explotación laboral, como afirma Elisa Morales no seu artigo Xeración de cristal ou xeración contestataria. Grazas a nós visibilizaronse estes malos sociais e todo comezou a cambiar. Polo tanto, podes asegurar que temos unha capacidade distinta para solucionar os nosos problemas, que se estará condicionada polo paso do tempo, pola experiencia que vayamos adquirindo e polo tipo de dificultades que nos toquen vivir. Con noso último argumento filosófico, queremos manifestarnos en contra das etiquetas e defender a nosa identidade individual.
Como explica o presidente de Pew Research Center, Michael Dimock, o concepto de xeración é unha ferramenta para entender como cambian os puntos de vista e as perspectivas, non unha etiqueta inamovible para definir as persoas. O artigo de Kelly María Corducci, Por que a todo mundo lle gusta odiar a outras xeracións, refírese a que este centro de investigación anunciou o ano pasado que deixaría de empregar etiquetas xeracionais, porque as xeracións e as diferenzas que establecemos entre elas son sencillamente inventadas. Polo tanto, o concepto de xeración é válido para a literatura, a historia ou a socioloxía, pero non para a vida real. En definitiva, os debates xeracionais ignoran variables tan importantes como a raza, educación ou xénero, fomentan os estereotipos e amplifican as diferenzas. En conclusión, para defender a nosa tese capacidade distinta, empregamos 3 argumentos. Un que chamamos psicolóxico, que ataca o concepto de xeración porque se basea nas nosas debilidades esquecendo as nosas fortalezas. Un segundo lóxico parte da idea de que aínda estamos encarando as nosas primeiras dificultades, pero xa nos amosamos activos e activas na defensa nas causas das que cremos. E finalmente, co último filosófico, cuestionamos o concepto de xeración porque nos etiqueta a todos e nos mete a todos no mesmo saco. Nika Shakarami, Cozo, Ana, Nela, Xiana, Daniela. Todo depende da cor do cristal co que se mire. Moitas grazas. No que irán poden comezar co turno de refutacións. Perdón. Que poñemos la presentación. Senón que te dixemos en plan e xa coxes un tren para a casa. Vale. Soy yo. Casi. Pareceu. Fixo de man. Pero... Claro. Sí, sí. Faltaría más. Joder, así que soy yo, perdón.
Pero non apunto. Exactamente. Uy, mierda, perdón, soy yo. Nunca van cando se necesitan. Sempre nos pasa a nos. Sempre nos pasa a nos. Que le va? Me cerré. Sí. Está. Moitas gracias. Funciona o mando? Igual si quitamos... Bueno, vale, si no... No, pero ¿y si quitamos esa ventanita? ¿Será eso? A ventana azul. No, bueno. Non se lle está encendendo ahora a luz. Antes encendías unha luz, agora non. Ahora. Pareceme que sí. Bien. Lo conseguimos. Bueno, non fixen nada. Joder, va. Lo intento, Non te preocupes. No, pero que non sei como vai. Ou sei estou dando maleu. Antes apuntabas máis hacia ali, igual... Vale, dejo aí. Vale. Por conseguinte, a frustración interna está sempre presente. Mais só entra en acción cando a posibilidade da frustración externa ten preparado o terreo para ela. Sigmund Freud. Boa tarde, o meu nome é Carmen Casanova Lamas e comecei esta intervención cunha cita do fundador da psiquiatría, que ben podemos aplicar as dúbidas do meu compañeiro David. David está a punto de abrirlle as portas á frustración interna, renunciando á universidade, para así pecharllas a frustración externa, que neste caso significaría decepcionar a súa familia. En resumo, intolerancia á frustración externa, ou sexa, a adversidade. Nós defendemos que precisamente iso é o que nos fai de cristal, algo que as nosas contrincantes non aceptan. E por iso nos falan no seu extorio de casos concretos, polo que non podemos tomar exemplo, xa que o que non é un caso en concreto, por exemplo, é o medo xeral da nosa xeración a decepcionar as nosas familias nos estudos. No seu argumento psicolóxico, fálannos de que non temos máis problemas mentais, senón que os comunicamos mellor. Pero isto é mentira, xa que según a Universidade de Pensilvania, danos unhas características da nosa xeración que demostran que si somos máis, que tendemos máis a depresión e a ansiedade. Adelante con a súa pregunta. Gustaríanos saber se tedes en conta o claro sesgo de clase alta que ten o termo xeración. Podes repetir a pregunta? Gustaríanos saber se tedes en conta o claro sesgo de clase alta que exclúe aos supostos individuos que agrupades en conxunto no concepto de xeración, excluindo así a clase popular e a clase media. Nos, no termo de xeración, integramos a todo o mundo dende o 97 hasta o 2010. É o único que aceptamos por xeración, de cristal, neste caso. No seu argumento lóxico, falannos de loitar contra problemas da sociedade, como falan de machismo e racismo, pero estes problemas levanse loitando moitos anos. O problema que temos é que, ao non conseguir resultados visibles a primeira, frustrámonos moito máis. E así o di a Universidade de Socioloxía e Antropoloxía, onde di que sufrimos máis ansiedade a non poder solucionar os problemas e por iso nos frustramos moito máis. En terceiro lugar, fálanos de que o término xeración de cristal etiqueta as xeraciones non está ben e que o término xeración de cristal pois non aceptan. Pero isto non entra no debate porque o que estamos debatindo é se somos máis ou menos capaces e non o propio feito de ser de xeración de cristal. Vale. Queda patente, entón, a fraqueza dos argumentos dos nosos contrincantes. Compre agora reforzar a nosa liña argumental. Comezar aí, pois, insistindo na nosa tese. Quen non tolera a frustración é frágil como o cristal.
Para defender esta idea temos tres sólidos argumentos. Comezarei co primeiro, argumento psicolóxico. Para este argumento buscamos a opinión dos interesados, da xeración Z. Para iso, comparámoslo con xeracións anteriores. Antes xa vos falamos da enquisas SM, mas non son as únicas, xa que as enquisas de Gallup tamén son moi interesantes e nos falan do estado anímico dos centennials comparado co dos millennials. E os resultados deixarámos a todos sorprendidos, xa que a xeración Z considerámonos menos felices e sentímonos moito máis presionados que a xeración inmediatamente anterior. En segundo lugar, falarei dun argumento empírico sobre as características observáveis que denotan menor capacidade para enfrontar a adversidade. Para isto, utilizei un traballo en Pensilvania en 2018 que é unha boa mostra, no que se mostran, como xa dixen, 9 características da nosa xeración, na que se inclúen a falta de habilidades sociais, a tendencia á depresión e a ansiedade e tamén o illamento social. E por último, o noso argumento causal. A cuestión da sobreprotección parental dos centennials non é só opinión de Nebreira. Por exemplo, temos esta investigación da revista Psicología Normal. E aquí demostrase a reacción directa entre a sobreprotección e os problemas de ansiedade da nosa xeración. Rematarei falando dunha obra teatral, A Casa Rosmar, de Ibsen. A clave deste drama é como Rebeca deixase gañar pola frustración externa receitando a proposta de casamento da persoa que ama. Moitas gracias. Pois moitas gracias, Carme, polo turno de refutacións, cando queiran as compañeiras. Vou comenzar falando de 4 tipos de xeracións na nosa era digital. A xeración de cemento, que va, non acepta nada aos cambios, encima é autoritaria. Os baby boomers, competitivos, individualistas, nada. Os millennials, moi perezosos, están obsesionados consigo mesmos. E a xeración Z de cristal, fráxiles, inseguros, malcriados, pois non, basta de estereotipos. Moi bons días, xurado, equipo contrario. Como xa dixo a miña compañera Nerea, o meu nome é Xiana Sánchez. E toco de defender a postura en contra de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Debido a que é completamente erróneo alimentar prexuizos como que todas as persoas xóvenes temos a mesma fragilidade ou sensibilidade. Respaldámoslo así con nosa tese de que temos unha capacidade distinta. Porque non, señores, non temos unha menor capacidade. Lidiamos con problemas diferentes aos das xeracións anteriores e, polo tanto, resolvémolos mediante unha capacidade distinta. En primeiro lugar, encargadíme refutar os argumentos do equipo contrario. Eles faláronnos dun argumento sociolóxico que plantexa unha menor tolerancia á frustración, o cal responderemos con o noso segundo argumento, filosófico. En segundo lugar, faláronnos dun argumento empírico que fala de que a xeración de cristal temos moitos máis problemas de saúde mental, cando claramente non. O que sucede é que temos unha maior capacidade para amosalo máis. E por último, un terceiro, causal, onde explican que a causa do alcume xeración frágil é a nosa baixa tolerancia á frustración, de novo, sen ter en conta que esta afirmación é completamente discriminatoria e invalida as capacidades da nosa xuventude. Para empezar, empregaremos un argumento psicolóxico, para rebatir o argumento empírico do equipo contrario, que ten como base a idea de que, a pesar de ser considerados frágiles, pouco tolerantes á crítica ou malcriados polos nosos pais, etiquetados pexorativamente como de cristal ou copos de neve, verdadeiramente estamos dotados de verdadeiras cualidades das cales carecen as xeracións anteriores.
Como defende a psicóloga Sofía Calvo no seu libro A xeración de cristal, sociedade, familia e outros vínculos do século XXI, non somos máis sensibles, senón que nos atrevemos a amosalo máis, como xa mencionei na miña refutación. En definitiva, nós comprendemos que agochar as emocións e intentar demostrar fortaleza ou elixir un estilo de vida imposto provoca conflitos psicolóxicos moi graves, pero por sorte somos capaces de elixir e na resolución de problemas atacamos a xustiza en moitas das súas formas: machismo, racismo, desigualdade, agresións ao medio ambiente. Polo tanto, queremos desterrar completamente a idea da nosa menor capacidade para encarar dificultades e substituíla por outra, unha capacidade distinta. A continuación recordaremos o noso segundo argumento, filosófico, para rebatir o argumento sociolóxico do equipo contrario, que se refire a que a clasificación de persoas como parte dunha xeración é cuestionable, debido a que simplifica a diversidade individual e promove estereotipos. O concepto abstracto de xeración é útil aplicado a disciplinas como a historia, a literatura, a socioloxía, pero nós, os mozos e mozas que debatemos aquí, somos seres concretos e non temos as mesmas características e, polo tanto, tampouco debemos ser agrupados baixo a mesma etiqueta. Como recolle Carmen Lecardi e Carles Feixa no seu traballo El concepto de generación e las teorías sobre a xuventude, é completamente discriminatorio agrupar a individuos que non teñen nada que ver entre eles baixo o mesmo paraguas. Do paso a pregunta. Entón, nos eras non deberíamos agrupar os mesmos individuos no mesmo paraguas? Como vemos ser máis capaz unha xeración que outra? Se non, por exemplo, coa nosa enquisa da Fundación SM. Nós non estamos dicindo en ningún momento que unha xeración sea máis ou menos capaz que outra. O que estamos a debatir e o que estamos a defendernos é que a xeración de cristal temos unha capacidade distinta para lidiar cos problemas e non se pode englobar a todo o mundo, porque, como vou mencionar agora, os estereotipos xeracionais teñen un sesgo claramente de clase alta, de xeito que excluen unha boa parte dos seus supostos integrantes que vos defendedes, como a clase media, a clase popular e os casos que expuxo a miña compañera no seu exordio. En resumo, o concepto de xeración é unha ferramenta de clasificación que non se relaciona para nada coa capacidade para enfrontar problemas. Deixolle o meu terceiro argumento, lóxico, a miña compañeira Nela, e pasamos á conclusión. Os meus rivais empregaron 3 argumentos, que clasifican como empírico, sociolóxico e causal, e que nos rebatiremos con a nosa tese, capacidade distinta. A realidade é que seguramente non somos diferentes doutros mozos e mozas do pasado, rebeldes, idealistas, contestatarios e preocupados polo noso futuro e polo da humanidade. Moitísimas grazas. Pois moitas gracias a ti, Xiana. Cando queiran os compañeiros, pode proceder a segunda refutación. Non podemos deixar pasar este debate sen falar do pequeno Charlie Brown. Charlie soñaba con xogar ao béisbol, aínda que, finalmente, ninguén o escollía. Como consecuencia, aquel pequeno rapaz estaba cheo de nervos, inseguridades e un medo ao fracaso que era precisamente a garantía de fracasar. Bo día, o meu nome é Pablo Dorado Loureiro e creo que a nosa é a xeración do medo a acabar sendo Charlie Brown. O medo, en definitiva, a frustración.
Por iso, porque somos a xeración Charlie Brown, pensamos que somos menos capaces de enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores. Esta idea claramente non está defendida polo noso equipo contrario, que ten unha refutación, unha argumentación totalmente contraria. Pasaría entón a responder a aquilo que me propuxo a nosa rival. Dícennos que o termo de xeración é inválido, pero non son capaces de decirnos que non somos tolerantes á frustración. Refuta o feito de que nosotros digamos que somos intolerantes ante a frustración, dicindo que o concepto de xeración non é válido para o debate, partindo da base de que o concepto de xeración é o que se nos impuxo para circunscribirnos á pregunta ao debate. O feito de que refuten o noso argumento a través dunha invalidez da pregunta non é correcto, polo tanto, dannos a razón. Ademais, o seu terceiro argumento quedou totalmente abandoado. Non foi capaz de desenvolver o noso argumento, non nos dá a opción de poder refutalo. Pasaría entón a refutar completamente a súa liña argumental. Neste caso, preséntanos un exordio doutra vez sobre as xeracións. Como xa lles comentei anteriormente, isto vai ligado ao seu terceiro argumento, onde nos mencionan o mesmo, que non é capaz, o sea, que non é válido o concepto de xeración e menos o de xeración de cristal. Como dixen anteriormente, é aquel concepto, aquela denominación que se nos puxo para poder circunscribirnos a este debate. Polo tanto, se negamos a pregunta ao debate, podemos precisamente non asistir a él, pero debemos de circunscribirnos á pregunta que se nos fai. A súa tese: non somos menos capaces, senón que temos unha capacidade distinta. Procederei a refutala dicindo que claramente somos menos capaces, pasando aos seus tres argumentos. Un primeiro argumento que nos presentan psicolóxico, dicíndonos que o feito de que comuniquemos o malo que nos pasa a nivel mental é moito mellor que padecer precisamente eses problemas mentais, como se nos amosa nesta evidencia da Fundación ANAR. Os suicidios dende o 2012, cando ainda éramos moitos millennials, o suicidio multiplicouse por 20. Estamos vendo que o caso de ideación suicida está a alza en moitísimo porcentaxe. Isto danos claramente a razón e vemos que casos como a ansiedade que comentou a miña compañeira Carme a través da nosa evidencia da Universidade de Pensilvania e a ideación suicida están crecendo moitísimo na nosa xeración. Adiante ca súa pregunta. Volvemos a insistir no mesmo. Considerades que hai características comuns a un grupo de individuos tan esenciais como para definir a todos os seus integrantes? Miren, nosotros non estamos a validar se está dunha maneira ou doutra esa pregunta mal ou ben feita, ou se ese mesmo concepto que se nos están a presentar é bon ou é malo, pero é o que se nos impuxo para este debate. Non podemos criticar a mesma denominación da que estamos debatindo ao mesmo tempo que estamos facendo debate. Ben, preséntanos un segundo argumento lóxico, onde nos din que claramente a nosa xeración é que combatiu contra o machismo, contra os graves problemas sociais. Iso non é verdade. Moitas xeracións anteriores estuveron loitando porque as mulleres hoxe en día puderan debatir como vostedes, por exemplo. Adiante con a súa pregunta. E non creedes que anos pasados non se falaba do suicidio porque se vía como un tema tabú? Vamos a ver, non estamos dicindo, por exemplo, en anos pasados podemos non ter datos, pero ahora mismo que temos os datos, sabemos que os suicidios están crecendo moitísimo. Non estamos dicindo que anteriormente haxa máis ou haxa menos, senón que na actualidade somos moitísimo máis tendentes a suicidarnos. Un último argumento que nos presentan, que era o de a propia xeración de cristal, que non é un argumento válido. Polo tanto, toda a súa liña argumental queda totalmente desmontada e nós temos a razón. A xeración de cristal é máis débil que as anteriores. Gustaríame acabar xa engadindo ao caso de Charlie Brown, que lles comentei anteriormente, un exemplo máis de personaxe frustrado. Outro exemplo paradigmático é o de Willy Loman, o protagonista de A morte dun vendedor, o coñecido drama de Arthur Miller. Os membros desta xeración temos tamén ese complexo de Loman. Temos auténtico pánico a acabar igual que a él, frustrados e afogados polas malas decisións, as malas conductas e, por exemplo, as malas ilusións. Isto é o que nos fai intolerantes ante a frustración e, en definitiva, totalmente fráxiles como cristal ante as adversidades. Moitas grazas. Pois moitísimas gracias, Pablo. Cando queiran as compañeiras.
Antes de nós, a sociedade era máis machista. Antes de nós, a sociedade era máis racista e xenófoba. Antes de nós, a sociedade era máis injusta. Antes de nós, a sociedade era máis irrespetuosa co uso dos recursos do planeta. Ola, boas tardes a todos. O meu nome é Nela Sebio. E hoxe, xunto cas miñas compañeiras, encargareime de reforzar a postura totalmente en contra de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. Como xa mencionaron as miñas compañeiras, cando falamos de xeración de cristal, referímonos a nós mesmos. Os mozos e mozas nados na década dos 2000, considerados especialmente sensibles, fráxiles ou susceptibles ao estrés. Pero isto convive coa nosa empatía e a intolerancia á injustiza, que nos conducen a resolver as dificultades, empregando non unha menor capacidade, senón unha capacidade distinta, como afirma a nosa tese. A continuación, vou a refutar os argumentos do equipo contrario. Os nosos rivais falaron dun argumento sociolóxico, no que argumentaban que a xeración de cristal ten medo á decepción, pero isto só ocorre polos grandes estándares que se establecen na sociedade. Un segundo empírico, baseado na idea de que a xeración de cristal ten moitos máis problemas de saúde mental. E para rematar, un último causal, no que se refiren á intolerancia á frustración que teñen os rapaces da xeración de cristal hoxe en día. Dou paso a pregunta. Gustaríame preguntar como podes demostrar que o que falamos de xeración eso pasa por ser de clase alta. Non afirmo que só básicos de clase alta, creo que pasa con todos os rapaces e rapaces de xeración de cristal desde o ano 2000. Non estou falando de unha clase ou de outra. O noso primeiro argumento é psicolóxico. Din que temos pouca tolerancia á frustración e que temos dificultades para afrontar os problemas, pero tamén somos creativos, intuitivos e empáticos. Destacamos pola nosa habilidade no manexo da tecnoloxía e pola nosa sensibilidade, que fan que impulsemos movimentos importantes como a defensa do colectivo LGTBQ+, dos dereitos das mulleres e da conservación do planeta, como recolle o documento Xeración de Cemento versus Xeración de Cristal. O adultocentrismo como sistema de dominio na infancia e adolescencia. Dou paso a pregunta. Mencionasteis que o noso argumento sociolóxico estaba manchado por bulos que se difunden ao longo da sociedade. Pero o noso argumento sociolóxico está baseado en preguntas que se fan aos propios membros da xeración de cristal. Entón, os propios membros da xeración de cristal están nos dando a razón. Non creen? Considero que actualmente a xeración de cristal existen moitos estereotipos hacia ela e iso o único que está causando son prexuizos. E por eso contestei así, refutei así o teu argumento. Somos nós, a xeración de cristal, os que loitamos polo cambio e polo desexo de construir un mundo máis xusto e equitativo. Está claro que moitos dos avances acadados hoxe en día non serían posibles sen nós. Así que, menor capacidade, non, capacidade distinta. O noso segundo argumento é lóxico. Afirmar que a xeración de cristal ten menor capacidade para enfrentarse aos problemas implica facer unha predicción de cara ao futuro, con todo o que iso ten de incerto. O artigo "Poden os historiadores predicir o futuro da súa disciplina?" de José C. Bermejo suxire que a predicción que precisa do futuro é difícil, debido á relatividade do tempo e á subxectividade na interpretación histórica. Por iso, xa que o futuro non se pode predicir con certeza absoluta, é erróneo afirmar que, como membros da xeración de cristal, temos menos capacidades para facer fronte aos problemas. A realidade é que aínda estamos empezando a vida, pero unha vez que vayamos adquirindo experiencia, madurez e sabedoría, poderemos demostrar que somos capaces de resolver problemas novos coa nosa propia capacidade, nin menos nin máis, distinta. O noso terceiro argumento é filosófica. Cada época sempre carece de algo, dependendo das circunstancias, pero sempre existen persoas traballadoras e loitadoras, independentemente da xeración a que pertenzan. O concepto de xeración ten unha grande falta de unidade, porque foi enfocado dende disciplinas diversas, que chegaron a distintas conclusións. Así o afirma Karl Manning no artigo O problema das xeracións. E nós defendemos que a etiqueta xeración de cristal é difícil de defender. Recapitulando, o equipo rival empregou tres argumentos. O primeiro, sociolóxico, o segundo, empírico, e un terceiro, causal.
que quedaron totalmente refutados polos nosos, un psicolóxico, un lóxico e un filosófico. Aínda é máis importante a sociedade que quedará detrás de nós, pacífica, próspera e coidadosa co planeta, de que desapareza toda a adversidade. Vós, en que sociedade preferides vivir? Na do progreso e a loita polos nosos dereitos ou nunha sociedade de desigualdades e injustizas? Moitas grazas. Pois moitas gracias, Nela. Agora, como sabemos, o último turno invírtese a orde, entonces son as compañeras do Marco de Camballón as que van a concluir primeiro. Sobre o terzo cristal, ricos colores. Pinta alegre, tal vez, miña fantasía. Cando a dura realidade sombría mancha o cristal, empaña os seus fulgores. Bos días, equipo contrario, xurado. O meu nome é Daniela. En primeiro lugar, quero agradecer a atitude do equipo rival durante a celebración deste debate tan necesario, no que nos posicionamos en contra de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores. Como quedou demostrado coas intervencións das miñas compañeiras, nós, a chamada xeración de cristal, temos en realidade unha capacidade distinta, que foi a nosa tese porque o contexto social e cultural no que estamos medrando cambiou, e por iso non podemos ser iguais aos mozos e mozas de antes ou aos que veñan despois. En primeiro lugar, gustaríame comentar a tese do equipo contrario, que non ten tolerancia á frustración é frágil como o cristal. A continuación expoñerei os seus tres argumentos. Comeza falando un sociolóxico, que se basea en que temos unha menor intolerancia á frustración. Como segundo, empregan o chamado empírico, que consiste en que nós, a xeración de cristal, ten máis problemas de saúde mental. Como terceiro e último argumento, empregan o chamado causal, que se basea en que a causa do alcume de xeración frágil é a nosa baixa tolerancia á frustración. Pois ben, pola nosa parte usamos tres argumentos que rebaten de xeito claros dos nosos rivais. O primeiro, psicolóxico. Aínda que nos colguen etiquetas para referirse a que somos máis frágiles e inseguros, somos tamén máis empáticos, sensibles e capaces de defender as nosas ideas, o que significa unha vantaxe para promover os cambios sociais relacionados con problemas serios, que hasta fai ben pouco permanecían agochados e sen solución aparente. Para defender este argumento, empregamos a seguinte evidencia. Xuventude de cristal ou adultos de pedra, de Jorgelis Paz. Con noso segundo argumento lóxico, referímonos a que somos novos e aínda estamos enfrontando as nosas primeiras experiencias coa adversidade. Así que ninguén pode predecir os problemas cos que nos imos atopar no futuro, nin como imos reaccionar fronte a eles. Polo tanto, atopamos desaxeitada a idea dunha menor capacidade que outras xeracións. Para afianzar este argumento, empregamos a seguinte evidencia. Xeración de cristal ou xeración contestataria, de Elisa Morales, que sostén a mesma idea. Co filosófico, facemos referencia a que se nos engloba a todos no concepto de xeración de cristal de forma errónea, xa que non todos vivimos nas mesmas circunstancias e non todos nos estamos enfrontando aos mesmos problemas. O concepto de xeración é abstracto e pouco útil, porque se asocia a eslóganes ou etiquetas do tipo de cemento, de cristal, que son difíciles de admitir como definicións das actitudes dun grupo numeroso de persoas. En este caso, empregamos a seguinte evidencia. Por que a todo o mundo lle gusta odiar a outras xeracións? De que alimaría? Tamén, o paso do tempo fará que cambiemos como cambiou o cristal. Moitas grazas.
Pois moitísimas gracias, Daniela. Temos que dar un aviso por mor dun desaxuste de tempo, como sabes, é o último turno, non vai afectar en nada en acta, o sea que agora, tranquilos, xa completasteis a vosa tarefa. Cando queiran, os compañeiros do Muralla Romana poden concluir tamén. Se parece un pato, anda como un pato e grasna como un pato, que é? Pois iso, un pato. James Whitcomb Riley, poeta. Bon día, son Antía Núñez do IS Muralla Romana de Lugo e viño a presentar as conclusións a favor do meu equipo. Se en comparación con outras xeracións parecen de cristal, son máis fráxiles e rompen máis facilmente, que son? Pois iso, de cristal. E non vale que os nosos contrincantes digan, por exemplo, no seu primeiro argumento, que somos máis empáticos e que falamos máis das nosas emocións. Se son xoventude de cristal ou adultos de pedra, xa que a miña compañeira Carme refutou dicindo que a nosa xeración é moito máis propensa a ter depresión ou ansiedade, e o meu compañeiro Pablo faloulles de que a ideación suicida está en aumento durante estes últimos 10 anos. No seu segundo argumento, fálanos de que somos novos e de que ainda estamos pasando as nosas primeiras dificultades. Mas os meus compañeiros refutaronles dicindo que moitas xeracións levan loitando contra diferentes dificultades durante moito tempo. E un último argumento filosófico, no que nos din que están en contra das etiquetas e que o concepto xeración non é válido para a vida real. As meus compañeiros refutan dicindo que non entra no debate se somos de cristal, senón se somos menos capaces ou non. Referíndome xa á nosa liña argumental, defendemos a seguinte tese: que non tolera a frustración é frágil como o cristal. Para a defensa desta idea, empregamos 3 argumentos. Un argumento sociolóxico. A mocidade centennial ten máis medo a decepcionar que os millennials. Demostrámolo mediante o Instituto Gallup e a Fundación SM. Un argumento empírico. A xeración Z é a que presenta máis probabilidade dos seus integrantes a sufrir problemas de saúde mental. Mostramos a Fundación ANAR, a Universidade de Pensilvania e a Revista Internacional de Antropoloxía e Socioloxía. E, por último, un argumento causal. A principal causa da fragilidade da xeración de cristal é a intolerancia á frustración. Evidenciámolo mediante Revista de Psicoloxía Normal e Montserrat Nebrera. Señoras e señores, o paxaro parece un pato, anda como un pato e grasna como un pato. E si, ás veces as cousas son exactamente o que parecen, e a menor capacidade da xeración de cristal para enfrontar a adversidade é unha desas veces. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Antía. Temos que dar tamén un aviso por un desaxuste de tempo superior a 10 segundos. Como sabes, é o último turno e en ningún dos casos vai repercutir nunha falta, vale? Vamos a intentar salir pronto para que poida entrar o seguinte turno e non seguir retrasando isto, porque senón me comen a min. Entonces, nada, nora vos dos equipos, vémonos un momentiño para o feedback, vale? Una cosa, no estoy seguro de que esta cámara esté con el autofoco, ¿Dónde está el autofoco de esta cámara? Es que tengo un poco desenfocado, espero que no tenga mucha luz. Falta algo de luz puede ser. Porque estaba pero no sé puede ser bastante opaco.
Mira, ves, ya empezamos. Sí, puedes pasar. Los primeros para aquí y los segundos para aquí. Vale, despois, entón, se necesitan algunha sala, ir ao boteo ou non? Todos son lo que estamos. Sí, pero bueno, xusto aquí non hemos pedido agora, todos os mesmos institutos, como la lleno, que pediu na outra. Claro, coincidiu que a única que pediu que basara, que nos pa que te tiñas, de barato non tiña e salgo por integridade. Sí, sí, pero fai un tercero que se lle fai falta pago. Tendo en conta para mañá. Porque dices algo máis, existe algo máis. Ah, na nave. Ves a nave? No sé. Paso de... ¿Cómo? Todos demás sí. Vaya, Puga. Epa. Ben, pois, boas tardes a todos e a todas, benvidos a este novo debate dos cuartos de final do Parlamento Xove edición 2024, un programa que, como ben sabedes, organiza a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Sen máis dilación, porque xa vamos con algo de retraso, voulle pedir a unha persoa de cada un dos equipos que se chegue aquí para facer o sorteo das posturas. Viro cara ao xurado. Dádeme a min o papel xa e xa o gardo. Moitas grazas. Perfecto, pois
recórdovos primeiramente, sobre todo para o público, porque vos xa controlades o tema máis que de sobra, a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. O Colexio o IES Monte Castelo vai defender a postura a favor e, polo tanto, o Rafael Puga Ramón vai defender a postura en contra. Sen máis dilación, moita sorte aos dous equipos e comeza a postura a favor cando queirades. Ay, ¿cómo es? No, no hace falta. Sí. No, no. Sí. No. As novas xeracións vense na obriga de emigrar, pola falta de oportunidades laborais nos seus países buscando mellores condicións económicas. Boa tarde ao xurado, ao equipo posicionado en contra e ao público. Somos o equipo de IES Monte Castelo de Burela, integrado por Erín, Asier, Carmen e Andrea. Posicionamos totalmente a favor de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que outras xeracións anteriores. Afianzándonos na nosa tesis de que a vida non nos vai decir sempre que sí. E para isto temos tres argumentos principais. O primeiro, a dificultade económica. Dende a crise de 2008, as novas xeracións demostraron ser menos capaces de afrontar adversidades básicas da vida en comparación con outras xeracións. A búsqueda de empleo, a estabilidade laboral e a independencia económica foronse convertendo en desafíos significativos para os xóvenes de hoxendía. A precariedade do mercado laboral e a falta de oportunidades adecuadas impiden que moitos xóvenes encontren traballos estables que lles permitan planificar a largo plazo e independizarse do fogar da familia. A esta situación súmase a presión económica que enfrentan con salarios baixos e un coste de vida en constante aumento, o que dificulta aún máis a súa capacidade de aforrar e adquirir unha vivenda propia. A inseguridade financiera e as faltas de perspectivas sólidas xeran unha sensación de incertidumbre e a frustración entre os xóvenes que ven cada vez máis complicado cumprir coas expectativas tradicionais de éxito e estabilidade económica. Este fenómeno reflexa unha xeración que, debido ás circunstancias económicas globais, enfrenta maiores obstáculos para lograr a independencia e estabilidade que caracterizan xeracións anteriores. Buscan encontrar un sitio mellor que teña estabilidade laboral e boas condicións e un mellor salario como lugares como Noruega. Así o indican algunhas enfermeiras que emigraron ata o país de busca de mellores condicións laborais. Trátase un dos motivos da falta de profesionais sanitarios. O noso segundo argumento, a sobreprotección. Según algúns estudos, os pais das novas xeracións desean o mellor para os seus fillos e fillas, ás veces sobreprotexéndoos. Isto resultou en que o 56% dos xóvenes en España reconoce que os seus pais foron demasiado protectores con eles, especialmente no caso das mulleres, un 62% frente ao 50% dos homes. Os xóvenes da clase alta e media son os que, en menor medida, sentíronse sobreprotegidos pola súa familia e os que, en maior grado, consideran que os seus pais contribuíron ao desarrollo dunha autoestima forte. Este exceso de protección, aínda que ben intencionado, pode ter efectos adversos na capacidade dos xóvenes para enfrentar desafíos e desarrollar habilidades de independencia. A sobreprotección pode limitar a exposición dos xóvenes a situacións que requiren toma de decisións e resolución de problemas, que son habilidades cruciais para a vida adulta. Como resultado, estes xóvenes poden sentirse menos preparados para afrontar as dificultades da vida cotidiá e poden ter unha menor resiliencia ante as adversidades. Por último, o noso terceiro argumento, a influenciabilidade. Según algúns estudos, as novas xeracións son moitísimo máis influenciables a través das novas tecnoloxías. Isto débese a que teñen maior acceso a elas, como por exemplo a pornografía. As redes sociais e as tecnoloxías influen de maneira moi negativa nos mozos, afectando así o seu desarrollo psicolóxico e emocional. Un estudo publicado na Universidade de América Latina, na UNLA, destaca as consecuencias psicolóxicas desta influenciabilidade, señalando que a exposición constante a contido inapropiado e a presión social das redes pode xerar ansiedade, baixa autoestima e unha percepción distorsionada da realidade. Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós fontes. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos. Non sei cando nos veremos. Miña terra,
terra onde me criei. Isto podemos ver que é un claro referente á emigración, como xa mostrei no artículo das enfermeiras que emigraban ata Noruega. Moitísimas grazas ao equipo contrincante, moitísimas grazas en xeral e moita sorte ao equipo contrincante. Pois moitas grazas a ti, Erin, por a tua intervención. Imos agora coa exposición inicial do equipo en contra. Con su polisón de nardos. El niño la mira, el niño la está mirando. Moi bo día a todos, distinguidos membros do xurado, componentes de equipo voluntario. Moita sorte para vostedes tamén, e querido público. O meu nome é Rei Bellón, e xunto cos compañeros do equipo, doia Rafael Pugarramón, Marta Pan, Leicia Paz e Antía Rei, defenderemos a postura totalmente en contra da cuestión presentada neste debate. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores? Claramente consideramos que non é así. E para defender a nosa postura, baseámonos na nosa tese. Non rompemos coa adversidade. Pero antes de nada, para a básica comprensión da pregunta, gustaría definir uns termos esenciais. Xeración de cristal. Xeración nacida na década dos 2000, a cal ten fama por ser frágil, necesitada de protección constante e con expectativas pouco realistas. Enfrontar, facer cara a un perigo, problema ou situación comprometida. Adversidade, suceso malfadado que sofre alguén independentemente da súa vontade. Unha vez aclarados os conceptos da pregunta, procedería a exposición dos seus argumentos, nos que baseamos a nosa tese e nos que afondaremos nas próximas intervencións. Un primeiro de diversidade, un segundo de oda á xeración Z e finalmente un xeracional. Comezando con o noso primeiro argumento, o de diversidade, onde lles ensinamos como cada xeración presenta diferentes características, e isto non implica que haxa que estarla sometendo a constantes comparacións. Temos os baby boomers, ou xeración dos 40 aos 60. Temos a xeración X, ou xeración dos 60 aos 80. E temos os millennials, xeración dos 80 aos 90. Pois ben, todas estas teñen as súas diferencias. Vexámolo na xeración X, as cales sofren unha condición chamada baixofondismo intelectual. Que quere dicir isto? Que non son capaces de realizar tarefas as cales requiran moito nivel de formación ou de destreza. Estes mesmos vense autocondicionados. Así o afirma Douglas Coupland no seu libro Generación X. Estigma semellante teñen os baby boomers coas novas tecnoloxías ou os millennials coa seguridade na rede. Pois ben, isto non implica que sexan mellores ou peores xeracións. Continuando con o noso segundo argumento, o de oda xeración Z, onde lle poñemos en evidencia como todos estes desafíos contra os que loita a xeración Z. Poñamos un dos máis coñecidos, o cambio climático. Pois ben, este é un problema que non afecta só a nosa xeración, pois como ben afirma a Universidade Complutense de Madrid, a nosa xeración é a máis implicada á hora de tomar medidas. O enorme porcentaxe do 80% da nosa xeración non dubida en poñer medidas para loitar contra esta propia. E non só con isto, tamén a hora da crianza. Nesta xeración decidimos enfocala con novas medidas que chocan coas arcaicas ideas das outras xeracións. Decidimos enfocala cunha idea máis educativa, resolutiva e agarimosa, segundo a revista académica Tratemoani. Para finalizar, o noso último argumento, xeracional, no que lles mostramos como a nosa xeración se ve criticada e minguada só polo noso comportamento resolutivo. Así afirma a Fundación Unanso, pois ben podemos ver que conta con prexuicios de malicez, cando nós solamente nos dedicamos a cuestionar o imposto, a renovar a situación, e somos injustamente xulgados por ser cristalinos. Pois ben, se co termo cristal se refiren a nosa transparencia, teñen a toda razón. Pois sí, nos evitamos quedarnos calados.
E así o afirma o Instituto Tecnolóxico de Monterrey. Deste xeito, para recapitular, permítame lembralles a nosa tese. Non rompemos, senón que rompemos coa adversidade. E os nosos tres argumentos, diversidade, o da xeración Z e xeracional. Actualmente podemos pasar libremente por todas as rúas, independentemente das nosas orientación sexual. Un simple desexo para Federico García Lorca. Moitísimas grazas. Pois moitas grazas a ti, Roy, pola tua intervención. Imos agora coa refutación a favor. Reventou. Pois, como podedes ver, benvidos á realidade. Como vedes, a burbulla quedou totalmente destruída, deixando vulnerable a un neno sobreprotexido. Aí o vedes. Boa tarde ao xurado, ao equipo contrincante e ao público. O meu nome é Erin, do IES Monte Castelo de Burela, que se posiciona totalmente a favor de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores, afianzándonos na nosa tese de que a vida non sempre nos vai decir sí. Ben, comezo mencionando algunhas das cousas que comentaron os meus compañeros do equipo contrincante. Vostedes rompen coa adversidade, ao igual que a burbulla da sobreprotección, como vos acabo de mostrar. Por outra parte, afirmades que as novas xeracións loitan co cambio climático, pero realmente, cantos o fan? Efectivamente, poucos. Temos numerosos casos, non. Eu que sepa eu, coñezo a unha, Greta Thunberg. E xa está. Procedo a ensinarvos os nosos sólidos argumentos. Comecemos polo primeiro, a sobreprotección. Moitos pais e nais que pasaron por unha infancia difícil e tiveron unha disciplina forte, traballan para que nada les falte aos seus fillos. Quero lle dar ao meu fillo o que eu non puiden ter. Isto moitas veces acaba desembocando na sobreprotección dos mesmos, facéndoos moito máis sensibles, fráxiles e influenciables, o que nos leva a falar do noso primeiro sólido argumento, a sobreprotección. Un estudo recente da Fundación SM afírmanos que o 56% dos mozos e mozas en España recoñece que os seus pais foron demasiado sobreprotectores con eles, especialmente no caso das mozas, no 62% fronte ao 50% dos mozos. Isto, na maior parte dos casos, volvenos moito máis influenciables por terceiras persoas, o que afectará de forma totalmente negativa a nosa forma de afrontar as adversidades. Si, formula a súa pregunta, por favor. Falando da situación familiar, como xustifican o feito de que é a mesma xeración de cristal que mellora as situacións familiares eliminando a violencia? Como? Podes repetir a pregunta, por favor? Que falando da situación familiar, como xustifican que é precisamente esta xeración a que mellora as situacións familiares eliminando a violencia? Pois mira, os nenos non son os que melloran a violencia, posto que, como podedes ver, e como vos vou mostrar posteriormente, isto non é certo. Isto deféndese co noso argumento da influenciabilidade. Agora ben, como vos comentei antes, imos dirixirnos ao argumento da influenciabilidade. Os mozos somos, a miúdo, considerados os máis influenciables, debido á nosa idade e etapa de desenvolvemento. Estamos a experimentar cambios físicos, emocionais e sociais significativos, o que pode facernos moito máis vulnerables ás influencias externas. Isto tamén pode levar a moitos problemas debido á pornografía
a outras situacións violentas que, como ben preguntou esta chica, pois influen despois, posteriormente, nas relacións familiares. Un factor terceiro moi importante na nosa influenciabilidade son as redes sociais, que partindo da nosa base de que non teñen por que ser influencias negativas, imos analizar de forma eficiente esta situación que preocupa a moitos adultos. Si formula a súa pregunta. Como poden afirmar que as redes sociais son negativas se precisamente aí onde nos manifestamos ante as injustizas dos xoves? Pois mira, a influenciabilidade das redes sociais influe moito no noso comportamento, polas adiccións, polos estereotipos que se mostran nelas, e ademais hai numerosos estudos que demostran que as redes sociais están nos volvendo moito máis sensibles, que limitan a nosa capacidade de pensar. Por outra parte, agora ben, se un adolescente non recoñece os seus complexos, dificilmente poderá facerlles fronte. Así, se unha persoa moza se ve obesa, con acné ou cara que non lle é bonito, terá que recibir axuda psicolóxica e emocional, mas ao recibir esta influencia das redes sociais non a afrontará de xeito correcto. Non é ningún secreto. Como ben di o grupo de traballo sobre a saúde mental da infancia e adolescencia da Asociación Española de Pediatría e Atención Primaria, o 47% dos trastornos de saúde mental aumentou desde 2019 os casos de ansiedade e depresión, así como os diagnósticos de TDAH. En conclusión, como ben levamos defendendo todo este tempo e como di a nosa tese, a vida non sempre nos vai decir sí. Moitas grazas. Grazas a ti, Erín, pola tua intervención. Imos agora coa refutación do equipo en contra. Vas a ir do atril? Pois entón si, coloca o... Se che dá moito traballo, senón con que escoitemos nós. Prefieres... Pero como pode ser que non poida falar a miña propia lingua? Me obligan a hablar en castellano. El caudillo non nos dá libertad lingüística, porque dicen que el gallego es para incultos. Por favor, non lle digades a ninguén que falo en galego. Teño moitísimo medo. Moi bo día a todos. O meu nome é Ledicia Paz e son a encargada de realizar a primeira refutación argumentativa do meu equipo neste debate. Lembremos que nos posicionamos totalmente en contra. É dicir, defendemos que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade para afrontar a adversidade que as outras xeracións, tal e como indica a nosa tese. Non rompemos coa adversidade. Antes de comenzar a expoñer os nosos argumentos, gustaríame comentar o exposto polo equipo contrario. Gustaríame comezar falando do exordio inicial e final da nosa introductora, que vai sobre a migración. Gustaríame comentar que o feito de que as persoas da idade propia da xeración Z teñen que emigrar non é culpa do seu enfrontamento da adversidade. Todo o contrario, de feito, están enfrontando a adversidade buscando un futuro mellor. En realidade, isto é culpa do sistema adultocentrista e todo o que os adultos son eles os que forman a nosa sociedade e non a xuventude. Aínda así,
Déxenme decirlles que a xeración Z é moi optimista sobre o seu futuro laboral. Segundo un estudo da Universidade Nacional de Costa Rica, encontrouse que os ninis, que son a xuventude que nin traballa nin estuda, se enfrentan a un mercado laboral adverso marcado polo desempleo e os baixos salarios. Pero, aínda así, son optimistas e mostran un desexo de transitar a unha condición non nini, é dicir, comezar a traballar, a emprender e, en xeral, a enfrontar esa adversidade que é a crise económica. Por outro lado, gustaríame presentarlles un artículo chamado Xeración Z e a súa percepción do emprego, que tamén nos reconfirma que a xeración Z posee unha autoconfianza moi superior a estas xeracións anteriores, xa que pode enfrontar esta adversidade e teñen máis ganas de crear as súas propias empresas e ser máis innovadores no mundo laboral. A continuación, gustaríame comentar o seu argumento primeiro, que vai sobre a sobreprotección por parte dos adultos. Outra vez, dándonos a razón sobre que son os adultos os que non enfrontan a propia adversidade que é ser pai. Tamén falan, en relación á pregunta que realizou a miña compañeira, afondaremos no tema de que a xeración Z si o sabe facer no noso segundo argumento chamado a oda a xeración Z. Ademais, falan da resiliencia das membros da xeración Z, mais, segundo un estudo da Universidade Federal de Pernambuco, somos a xeración Z a que máis resiliencia ten e a que mellor enfronta as adversidades. Agora sí, unha vez rematados os meus ataques, gustaríame pasaría a expoñer os nosos argumentos. Comezarei polo noso primeiro argumento, o de diversidade, no que lles mostraremos que cada xeración ten as súas características febles e que non é xusto realizar unha comparación negativa cara a nosa. Se ben é certo que as outras xeracións teñen máis anos de experiencia que a nosa, isto non significa que posexan máis capacidade para afrontar a adversidade. Os baby boomers, por exemplo, presentan un conflito ante o uso da tecnoloxía web porque moitos se negan a actualizarse nas novas innovacións, tal e como nos indica un estudo da Universidade das Américas. Por outro lado, a xeración X presenta o chamado baixofondismo intelectual segundo Douglas Coupland no seu libro A xeración X. O baixofondismo intelectual trátase de escapar da vida adulta a base de realizar tarefas por debaixo da súa capacidade ou formación. Por último, os millennials, precedentes a nós, que tampouco se libran. Os millennials presentan un patrón de risco nas redes sociais relacionado co sexting, o ciberstalking e os secuestros con webcam, entre outros, segundo un estudo da Universidade de Murcia. Acaso significa isto que os baby boomers, a xeración X ou os millennials non teñan afrontado distintas adversidades ou que non teñan capacidades? Por suposto que non, polo mesmo motivo que a xeración de cristal tampouco, sí? De feito, hai milleiros de persoas que están iniciando agora clases para estas persoas maiores que queren iniciarse nas novas tecnoloxías, como podería vostede defender. Ademais de que temos un estudo que nos indica eso, nós non negamos que as outras xeracións teñan a súa capacidade de afrontar as adversidades. Estamos poñéndonos ao mesmo nivel que a eles. Pero se ainda non están convencidos, permítame presentarlles o noso segundo argumento, a oda xeración Z, na que lle mostraremos algúns dos moitos retos os que a xeración Z xa está a enfrontarse correctamente. Pois, falemos, por exemplo, do cambio climático, ese grave problema a nivel global. Pois ben, segundo un estudo da Universidade Complutense de Madrid, a xeración Z é a máis implicada neste aspecto, sendo o 80% dos seus membros os que máis medidas responsables toman para combatilo. Mais, cambiemos de tema, falemos da crianza, como xa dixen antes, na que a xeración Z ponse por delante, segundo un artículo da revista académica Tlatemoani, deixando de lado as condutas conflictivas das outras xeracións. Está claro que a xeración Z ten moitísimas características positivas e está tan preparada como as outras xeracións para enfrontar a adversidade. Hoxe somos moitos, os membros da xeración de cristal que estamos aquí no Parlamento Xove demostrando a nosa oratoria en galego, na nosa lingua, reivindicando as nosas liberdades, como os nosos antepasados non puderon facelo. Moitas grazas. Pois moitas grazas a ti, Ledicia, por a túa intervención. Imos agora coa segunda refutación do equipo a favor. Hai tan só uns días a influencer galega Tota Kekis, pertencente á xeración de cristal, afirmábamos: nuestra generación non se plantea comprar unha casa, porque é completamente imposible. Esta é a triste realidade de moitas máis. Volga do xurado ao equipo posicionado en contra e o público. Son así Díaz Montecastelo que se postula totalmente a favor
de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades, afianzando na nosa tese de que a vida non sempre nos vai dicir sí. Comezo rebatindo os argumentos da primeira refutadora do equipo contrario. Gustaríame que me explicase como é capaz de afirmar que temos liberdade de defendernos na nosa lingua cando prácticamente hai unhas semanas a Asociación Galega a Mesa pola Normalización Lingüística acaba de vir aquí a Santiago de Compostela aos xulgados a defender o dereito dun galego a falar en galego no propio centro de saúde onde lle exixiron falar en castelán. Ademais, tamén me gustaría que me explicase como é capaz de afirmar que somos líderes na crianza, o que nos introduce ao noso primeiro argumento, o suicidio. E sendo así, que as novas xeracións teñen unha menor capacidade para afrontar as adversidades non é unha suposición, é un feito, e os datos demóstranlo. O último estudo do INE móstranos que aquí, en Galicia, na nosa provincia, na de Lugo, foi na que máis suicidios houbo no ano 2022 na xente moza, sendo así a segunda causa de morte na nosa xeración. Ás veces, moitas das adversidades supéranos ou non ter capacidade para superalas e podemos chegar a situacións extremas como pode ser rematar coa vida. A taxa de suicidios entre persoas de 10 a 24 anos aumentou un 56% entre 2007 e 2017, según o Centro para o Control e Prevención de Enfermidades. Ademais, como ben indiquei no meu exordio, unha adversidade que moitos integrantes da xeración de cristal desexamos nalgún momento non moi lexano atravesar é a independencia da casa dos pais. Neste contexto é máis que evidente que somos menos capaces de afrontar esta adversidade que as xeracións anteriores, xa que según el diario.es afírmanos que según a última encuesta financiera das familias do Banco de España 2022, únicamente o 30% dos menores de 35 anos eran propietarios de vivenda propia, mentres que no 2002 este porcentaxe era do 70%, é dicir, que somos menos capaces de atravesar o noso dereito, porque sí, unha vivenda digna é un dereito. Continuamos con o noso terceiro argumento, que son as dificultades laborais. Non poder independizarse da casa dos pais está moi relacionado coas dificultades laborais. Si, a súa pregunta. Por que non consideran que a dificultade de emanciparse da casa dos pais é culpa das xeracións adultas e non dos propios xeración Z, que son realmente as vítimas? Ben, para rebatirlle, voulle contestar cun estudo da Consultoría de Recursos Humanos Randstad realizado en 2018, onde comparou a idade do primeiro traballo fixo que conleva a emancipación da casa dos pais de 4 xeracións. Os baby boomers, a xeración X, os millennials e a xeración de cristal. Así, os baby boomers foi a primeira xeración en conseguir o seu primeiro traballo fixo e, polo tanto, poder independizarse da casa dos pais soamente aos 21 anos, seguido da xeración X aos 22 e, por último, dos millennials aos 23. E, según este estudo do Instituto de Xuventude, móstranos que a máis da metade dos mozos de 25 anos todavía seguen a ter contrato temporal e moitos deles cobran menos de 1.000 euros ao mes, polo que somos totalmente incapaces de poder independizarnos da casa dos pais. Ben, como ia dicindo, aquí, neste contexto das dificultades laborais, tamén é máis que evidente que somos menos capaces de afrontar as adversidades que as xeracións anteriores, debido a que non encontramos traballo fixo a unha idade tan temprana. Moitos de nós vémonos na obriga de emigrar, como ben comentou anteriormente a miña compañera Andrea coas estacións enfermeiras españolas. Si, é a súa pregunta. Como poden afirmar que somos nosos que somos menos... temos máis dificultades para afrontar adversidades se son as anteriores xeracións as que son pouco receptivas ante os cambios? Pode repetir? Sí, que como afirman que somos nosos que temos máis dificultades para afrontar adversidades se son as xeracións anteriores as que son pouco receptivas ante os cambios? Pois, como veñes acabo de nombrar anteriormente, o estudio que nombrei, as xeracións anteriores puideron lograr anteriormente os cambios, como debido a encontrar un traballo fixo anteriormente e poder independizarse máis rápido da casa dos pais, polo que non van estar en contra dos cambios porque realizáronos anteriores idades que esta xeración. Polo que, concluindo, como ben levamos defendendo todo este tempo e como ben di a nosa tese, a xeración de cristal ten menor capacidade para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores, porque a vida non sempre nos vai dicir sí. Iso podemos observalo na súa pouca capacidade de resolución dos problemas e como estes poden conlevar a solucións extremas como pode ser rematar coa vida ou as fortes dificultades que podemos chegar a ter como para atopar vivenda ou traballo dignos a unha idade normal. Así que, como ben afirmou a mesma tiktoker toda que aquí hai tan só uns días na súa cuenta de TikTok, a nosa xeración non se pode permitir comprar unha casa porque esta acción é completamente imposible. Moitas grazas. Pois moitas grazas a ti, Asier, pola túa intervención. Imos agora coa refutación segunda do equipo en contra.
Manual da boa esposa. Sección 7. Minimiza o ruido. A hora da súa chegada, intenta que a lavadora, secadora ou aspiradora estén apagados e os nenos que estén calados. Pensa en todo o ruido que el tivo que soportar no seu pesado día de oficiña. Sección 11. Non te queixes, non os satures con problemas insignificantes. Calquera problema teu é un pequeno detalle comparado con todo o que el tivo que pasar. Bo día a todos, o meu nome é Antía Reis Felpeto e son a encargada de realizar a segunda refutación argumentativa neste debate. Lembremos que nos posicionamos totalmente en contra da cuestión presentada, é dicir, defendemos que a xeración de cristal non ten unha menor capacidade de enfrontamento da adversidade que as xeracións anteriores. Antes de comenzar a expoñer o noso último argumento, gustaríame responder o seu ataque, onde xulgan que fai unhas semanas aquí defendeuse a fala do galego. Pero mírennos, por favor, atopámonos máis de 8 persoas falando en galego, defendendo a nosa lingua, mentres que nesa conferencia da que falan non hai unha relación directa en a que se indique que a xeración de cristal, a nosa, non se fale galego e que evidencie que non estamos a defender a nosa lingua. Procedendo á súa tese, a vida non nos vai dicir sempre que sí, pois evidentemente non nos vai dicir sempre que sí. Por iso a xeración de cristal pode demostrar a súa grande capacidade para enfrontar a adversidade. Non como as xeracións anteriores, que como se evidencia na revista del Financiero, temas como o aborto, o feminismo ou o lenguaxe inclusivo poden resultar unha verdadeira dor de cabeza. Evidentemente, a vida non sempre di que sí, por iso nos dicimos que non. Segundo un estudo do Instituto de Xuventude, o machismo. Neste vese como na folga feminista do 8 de marzo do 2018, os mozos de entre 18 e 25 anos foron os máis protagonistas deste evento, sí? Vostede acabanos de afirmar que así a xeración de cristal efectivamente fala galego. Como podería explicar vostede os últimos datos do censo de 2023 que indica que o castelán pasa a ser lingua maioritaria en Galicia e ademais o incumplimento, como se acaba de mostrar os datos do xulgado de Santiago, co incumplimento da Lei de Normalización Lingüística do galego do 2003? Non falta que se justifique porque esa pregunta vai ser do tema planteado, é dicir, a xeración de cristal está a falar galego, non é a grande adversidade do momento a fala do galego. Eses son datos que se van da pregunta do debate. No seu primeiro argumento defenden as dificultades económicas. O feito de nacer en plena crise, ter sofrido unha pandemia que ocasionou de novo outra crise, isto fixo que, segundo un estudo da Universidade de Valencia, elixamos un emprego vinculado á nosa paixón, aínda que os soldos non sexan moi grandes. Buscamos o éxito persoal, non o profesional, alonxándonos dos nosos pais ou avós, que só querían gañar dineiro, como recurrindo a temas como a prostitución na posguerra, como se evidencia nun estudo da Complutense de Madrid, abríndose unha fenda enorme entre as xeracións que fan que nos creen unha subestimación. No seu segundo argumento defenden a sobreprotección dos pais. A maioría de nós sentímonos sobreprotegidos. Non, nós non opinamos igual. Estamos amparados sendo os cales, somos xulgados, como se evidencia nun artigo de Jugopé por ofendernos por chistes que antes eran celebrados por todos nos na mesa fai unhas décadas. Somos en conta da homofobia, do machismo e de outras moitas discriminacións que fai uns anos serían impensables, sí? Como é vostede capaz de afirmar que nosotros non estamos sendo protegidos cando anteriormente a miña compañera Irín mostroulle este estudo da Fundación SM do ano pasado, onde se mostra que o 56% dos menores sí que se senten sobreprotegidos e son datos dunha encuesta? Porque podemos nos sentir protegidos, pero non por iso temos unha menor capacidade de enfrontamento da adversidade. Somos protegidos cando nos negamos a aceptar o establecido, porque segundo a Universidade de Navarra, as xeracións anteriores non asumen o cambio, a nosa innovación. Nos creemos que, como se evidencia neste mesmo estudo, nos pisamos forte, revolucionando o presente e sendo unha xeración mobilizada que aspira a cambiar o mundo. E finalmente, o seu último argumento, o de sensibilidade ante as tecnoloxías. Sensibilidade nos? Consideran sensibilidade empregadas para atopar solucións como se evidencia nun estudo da Universidade Católica do Ecuador? Seguro que somos nós os sensibles, porque segundo un artigo da revista Espacios, se exponse que a nosa xeración foi evolucionando e incorporándose as necesidades virtuais do momento que se lles ofrecían. Pero se ainda pensamos que somos sensibles nós, segundo un estudo da Facultade de UDLA, os adultos danlle un máis uso ás redes sociais. Agora pasarei ao noso último argumento, o de xeracional, onde desmontamos o termo de xeración de cristal e afirmamos como é culpa das xeracións esta apreciación polo seu inmobilismo á hora de enfrentar a adversidade. Primeiramente, gostaría de desmontar o termo de xeración de cristal, porque desculpen, pero non entendo por que nos creen menos capaces que as xeracións anteriores. Segundo un estudo da Fundación UNAM, nos imos en conta do establecido e do pactado, e por iso, tómannos por máis febles. Pero ben, segundo un estudo do Instituto Tecnolóxico de Monterrey, non somos vistos de
xeito polos adultos. Son eles os que fan esta apreciación subxectiva negativa, mesmo evidenciase na pregunta presentada. Neste mesmo estudo tamén se evidencia que posuímos unha sensibilidade de procesamento sensorial que se traduce nunha maior reactividade emocional. E finalmente, nun estudo de Ariane Let, podemos observar como os porcentaxes de poboación negacionista atopan ser as máis altas no rango de idade de 30 a 70 anos. Hoxe é 8 de marzo. Maniféstome e loito contra a gran adversidade que é o machismo. Fágolo por min e por as miñas antepasadas. Moitas grazas. Moitas grazas, Antía, pola túa intervención. Agora invertimos a quenda e vai primeiro as conclusións do equipo en contra. Na miña opinión, as mulleres deberían quedar na cociña. O galego é un dialecto de proletarios e os gays había que asasinalos. Non entendo esas novas ideas da xeración de cristal. Moi boa tarde, xurado do equipo contrario. Son Marta Pan, a conclusora do equipo do IE Rafael Pugarramón. Antes de nada, empezarei comentando a actuación do equipo contrario neste debate. Eles defenderon a postura a favor da pregunta presentada baseándose na súa tese "A vida non sempre nos vai dicir sí", que basearon nos seus 3 argumentos. O primeiro deles, no que din que a xeración de cristal non aforra nin ten vivenda propia, que refutamos cun estudo da Universidade de Valencia que indica que a xeración de cristal busca un emprego vinculado ás súas paixóns. O seu segundo argumento é sobre protección, no que falan que os pais son demasiado protectores e isto prexudica aos adolescentes, que refutamos cun estudo da Universidade de Pernambuco que indica que os adolescentes poden superar todos os desafíos e lograr un futuro exitoso. O seu terceiro argumento, de influenciabilidade, no que falan de que as redes sociales e as tecnoloxías influen negativamente en nós, que refutamos cun estudo da Universidade de Ecuador que indica que atopamos solucións en redes sociais. Durante os turnos de refutación presentámosles unha pregunta sobre a mellora das situacións familiares, a que responderon negando este dato que quedou evidenciado polas miñas compañeiras, e outra sobre a loita da mocidade nas redes sociais, que contestaron cambiando de tema cara ás adiccións. En cambio, o equipo a favor realizounos unha pregunta sobre as clases de tecnoloxías para maiores, a que contestamos con que todos temos dificultades que somos capaces de superar. E outra sobre a sobreprotección, que contestamos con que non por iso temos unha menor capacidade. Agora, se me permiten, procedería a comentar a nosa actuación. Nos presentamos unha tese clara e contundente. Non rompemos coa adversidade. Que baseamos nos nosos 3 argumentos. O primeiro deles, de diversidade. Nel presentamos as adversidades das anteriores xeracións, como ciberstalking ou o sexting. Cada xeración manifesta diferentes debilidades, pero non por iso temos menor capacidade. Evidenciámolo cun estudo da Universidade de Murcia e outro das Américas. O noso segundo argumento, de o da xeración Z. Nel presentamos a mellora das situacións familiares, o aforro enerxético ou a loita contra o cambio climático. Todos estes aspectos son mellorados maioritariamente, segundo a Universidade Complutense de Madrid, pola xeración Z. E por último, o noso terceiro argumento, o xeracional. Nel evidenciamos que a xeración Z é menos tolerante ante as injustizas e procesamos estímulos e información do exterior con máis forza e máis intensidade que as xeracións anteriores, pouco receptivas ante os cambios. Evidenciámolo cun estudo da Fundación UNAM e outro do Instituto Tecnolóxico de Monterrey. Por último, gustaríame recordar a nosa postura totalmente en contra coa nosa tese. Non rompemos coa adversidade. Recordemos as anteriores xeracións, que decidiron non afrontar adversidades que se lles foron presentando. En cambio, a xeración de cristal foi superando diferentes problemas ao longo da historia, como o machismo, a homofobia ou a discriminación do galego. Non nos deixaremos romper. Moitas grazas. Grazas a ti, Marta, pola tua intervención e pechamos agora o debate coas conclusións do equipo a favor.
Por se non vos derades conta, ata agora, todo isto é co que as cargamos as espaldas ás novas xeracións, que nos fan menos capaces de afrontar as adversidades. Boa tarde ao xurado, ao equipo contrincante e ao público. Son Carmen do equipo do IES Monte Castelo de Burela, que se postula totalmente a favor de que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores, baseándonos na nosa tese, que di que a vida non sempre nos vai decir sí. Como dixemos anteriormente, a sobreprotección que recibimos por parte de nosos pais, a influenciabilidade que temos os adolescentes hacia, por exemplo, a pornografía, afectanos directamente a hora de afrontar as adversidades, a constante exposición ás redes sociais, a dificultade para independizarnos ou a pouca estabilidade nos traballos fan efectivamente o que afirma esta pregunta. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades. E isto podemos ver en tres argumentos. A influenciabilidade. As redes sociais e a tecnoloxía influen de maneira negativa nos mozos, afectando así o seu desarrollo tanto psicolóxico como emocional. Un estudo publicado na Universidade de América Latina destaca as consecuencias psicolóxicas desta influenciabilidade. A sobreprotección. Un estudo recente da Fundación SM afirma que o 56% dos e das mozas de España recoñecen que seus pais foron demasiado protectores con eles, sobre todo no caso das mozas, ademais de que os mozos e mozas de clase alta ou media son os que en menor medida se sentiron sobreprotegidos pola súa familia. As dificultades económicas. Esta dificultade na xeración de nosos pais non era vista, xa que según el diario.es afirman que según a última encuesta financeira das familias do Banco de España en 2022, un 30% dos menores de 35 anos son propietarios da súa propia vivenda. Sen embargo, no ano 2002 era do 70%. O equipo contrincante tratou de convencernos de que a xeración de cristal afronta mellor os problemas, con ideas como que vostedes non saben por que defendemos que nós somos menos. Será porque, como mostrou o meu compañeiro Asier, o resto de xeraciones eran capaces de encontrar traballo e nós non. Ademais de que a segunda refutadora debasouse en que nós non somos menos, pero nós fomos capaces de mostrar que efectivamente sí que somos menos. Pero nós seguimos reafirmándonos en que a xeración de cristal non é máis que un produto da sobreprotección de nosos pais e, sobre todo, da influenciabilidade das redes sociais. E, finalmente, como dixo Ismael Ramos nun poema, o poema é o poema dos pais. As feridas son as feridas dos pais. As cicatrices tamén. As cicatrices son un dos feitos da ferida. Os nenos son cicatrices. E moitísimas gracias ao equipo contrincante, ao xurado e, sobre todo, á organización do programa Parlamento Xove que nos deu esta oportunidade de estar aquí mismo facendo o que máis nos gusta, que debatir. Moi ben axustado aí o tempo, moitas grazas aos dous equipos. Agora dadesnos 10 minutiños, 15 minutiños e vémonos fora para o feedback.
Non, dar culpas. Sin problema, o que necesitedes. Poño yo outra cosa. Bueno, pois moi boas tardes a todas e a todos. Xa o último debate da tarde, a ver se somos capaces de alixeiralo para non tervos aquí entretidos e que poidades ir cenar con calma. Benvidas e benvidos a este novo debate de cuartos de final do Parlamento Xove de 2024, que, como sabedes, é un programa da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. Vamos facer o sorteo de posturas para que vos poidades ir organizando e xa despois digo un par de cousiñas, vale? Un representante. Pois, polo tanto, despois do sorteo de Despois do sorteo de posturas, os compañeiros do Colexio Plurilingüe Nosa Señora de la Esperanza vai defender a postura a favor e os seus compañeiros do Colexio Plurilingüe Sagrada Familia Filipenses van defender a postura en contra, que, como sabedes, versa sobre o dilema: a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores. As persoas, membros do xurado que vamos a estar encargadas de presenciar este seguro maravilloso debate somos María, Juan e a que vos fala, Natalia. Eu non teño nada máis que engadir. Noraboa aos dous equipos por estar aquí, desfrutade moito do que ven e cando que irades podedes comezar, vale? Gracias. O cristal. Vémoslo todo a través do cristal. É un dos materiais máis duros que podemos atopar na natureza. É un dos máis difíciles de rayar. Sen embargo, é un do máis doado de romper. Un pequeno golpe e racharíase en mil anacos. A metáfora é clara. Rompémonos facilmente. Moi bons días a todos. Eu son Adasa Ochoa do Colexio Nosa Señora da Esperanza e hoxe veño aquí, xunto co meu equipo, Ana Vilela, Daniel Blanco e Miguel Martínez, defendendo a postura totalmente a favor da pregunta formulada. As xeracións anteriores ten unha menor capacidade para enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores? Nos pensamos que sí. A ten. E para isto valémonos da nosa tese. Nunca o virtual será real. A vida é un espellismo. E a defenderemos cos nosos dous argumentos. Un, psicolóxico. Dous, evolutivo. Pero primeiro faremos un análise da cuestión. Xeración de cristal. Foi a filósofa Montserrat Nebrera quen acuñou o termo. Somos todos os nacidos a partir do ano 2000. Adversidade, segundo a RAE. Situación desgraciada na que se encontra alguén. Xeracións anteriores. Xeración X, a dos nosos pais. Xeración Y, a dos nativos digitais. Os baby boomers, nacidos despois da Segunda Guerra Mundial. E a xeración dos nenos da posguerra. Unha vez analizada a cuestión, pasaré a desenvolver os nosos dous argumentos. O primeiro, o psicolóxico. A neurociencia di por primeira vez que estás a perder coeficiente intelectual. E isto ten unha explicación científica, a exposición ás pantallas de entidades moi temperás. Atendendo as palabras do neurocientífico Michel Desmourguet, que di, que recolle no Centro de Psicoloxía Massan. O uso das pantallas ten un impacto innegable nos cerebros das novas xeracións. No segundo argumento, o evolutivo. Non seremos nós quen vos descubra a teoría da evolución de Charles Darwin, coa súa idea de selección natural, na que as especies evolucionan pola xenética e pola adaptación ao entorno.
Entón, como nos sorprende tanto que a xeración de hoxe en día afronte os problemas de maneira diferente? Cal é o noso peor inimigo? Non o saben? Volo direi eu. A presa. Sí, a presa. A presa é a que nos leva a un estado de frustración constante que non nos deixa ollar o mundo a través das pantallas. Porque este está empañado. Ese cristal das pantallas pode ser transparente, pero todos sabemos que está aí, entre o real e o virtual. E isto non o dicimos nós, senón unha persoa que hoxe debería estar aquí moi presente, que é a filósofa Montserrat Nebrera, quen é a que cuñou o termo xeración de cristal, e quen contivemos a sorte de poder conversar. E ela foi quen deu coa clave. O inimigo da nosa xeración é a presa. Neste email que podemos intercambiar con ela, onde nos explica as súas conclusións e o seu permiso para poder expoñelas hoxe neste debate. Recordamos a nosa tese. Nunca o virtual será real. A vida é un espellismo. Cos nosos dous argumentos, o psicolóxico e o evolutivo. O psicolóxico apoiado nas teses do neurocientífico Michel Desmourguet e o evolutivo, explicado por Charles Darwin e actualizado pola fonte primaria deste debate, que é Montserrat Nebrera, cuyas palabras temos hoxe aquí e que son a clave deste debate. E non esquezan, señores, o cristal é duro. Rómpense. Moitas grazas. Moitas gracias a Dasa, sí, vale, pola intervención. Cando queiran os compañeros de Filipenses poden introducir a súa postura. Non se me dá a mí moi bien. Ola, eu son Pepe, un baby boomer de 70 anos. Levo ao lombo toda unha vida de experiencias que fan de min un home rexo, dos de antes, capaz de afrontar o que me boten. Bos días, o meu nome é Rodrigo de Castro Salgado e xunto co meu equipo vimos defender este debate e a pregunta: a xeración de cristal ten menos capacidade para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores? A única resposta posible é un claro e rotundo non. Defenderemos esta non con a nosa tese. Be water, my friend. E sosteremos esta tese sobre os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de preparación, un argumento de adaptabilidade e un argumento de evolución. Primeiro argumento, argumento de preparación. As novas oportunidades na educación están facendo que os membros da xeración de cristal estean moitísimo máis formados que os membros das xeracións anteriores e, polo tanto, sepan máis e mellor todas as formas de superar unha adversidade. Segundo a enquisa de poboación activa realizada trimestralmente polo INE, o 48% dos españoles membros da xeración de cristal xa habían rematado os seus estudos universitarios para 2021. Estes datos chocan de fronte contra o 20% dos milenios no 2001 ou o 10% dos membros da xeración X no 1971. Unha diferencia de casi 40 puntos. Está claro que canto máis formada e máis enseñada estea unha persoa, máis fácil será para ela afrontar unha adversidade. E a vista dos datos, a xeración de cristal está moitísimo máis formada que o resto de xeracións.
porque xuíces, equipo contrario. Como decía Malcolm X, a educación é o pasaporte para o futuro. Segundo argumento de adaptabilidade. A liquidez propia da nosa xeración permítenos adaptarnos mellor ás adversidades, o que nos tempos cambiantes nos que vivimos é fundamental para poder superarlas. Así o afirma Ignacio Contreras Gómez, investigador e docente na Universidade de Ciencias e Artes na América Latina. No seu informe, a xeración Z na Universidade. Neste documento se demostra como os membros da xeración de cristal temos un grado moi alto de adaptación ás contornas digitais, o que nos permite avaliar distintas opcións para tomar a mellor de todas elas, e todo isto moitísimo máis rápidos que os membros das xeracións anteriores. Porque xuíces, equipo contrario, como dicía un proverbio neerlandés, non podemos evitar o tempo, pero podemos construir moinhos. Tercer e último argumento de evolución. Os tempos cambian, e con eles as adversidades as que se enfrontan as xeracións. Non é o mesmo vivir no día de hoxe que vivir na transición. Para evidenciarlo, hemos utilizado a pirámide de Maslow, que según o psicólogo americano, hai necesidades asociadas á supervivencia e necesidades asociadas ao crecemento. Se nos fixamos nas xeracións anteriores, as adversidades asociábanse ás necesidades de supervivencia, esas que hoxe nós xa as temos cobertas. No presente, os membros da xeración de cristal teñen que cubrir e satisfacer as necesidades de crecemento. E así o deixa saber o informe XNZ no 2023, publicado pola Rede de Servicios Profesionais de Deloitte. Neste documento se afirma que a xeración de cristal preocupase por aspectos como a desigualdade social, o acoso sexual ou a saúde mental. Todas eles necesidades de crecemento, e todas eles da parte superior da pirámide, porque hai novas necesidades e, por lo tanto, novas adversidades. E para facer fronte a estas novas adversidades, nós, os membros da xeración de cristal, somos os máis adaptados. Remato de favor recordando os nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de preparación, un argumento de adaptabilidade e un argumento de evolución. Des argumentos que sosteñen a nosa tese. G-Water, my friend. Hola, eu son de novo, Pepe, e di de min que son forte e resistente como unha rocha. Moitas grazas. Rodrigo, cando queira o outro equipo. Si podemos, si. Si non vos molesta aí, ou aquí molesta. Mellor que se vexan. Eu preferiría que vos virais. Entón, si podedes traela, si? Vedes ben o tempo? Aí Sí. Onde está o tempo? Está o tempo. Sí. Comprobade que non vos molesta cando esteis sentados. E os compañeiros o mesmo. Ben? Vale, perfecto. Cando queirades. A tecnoloxía, as pantallas, os smartphones, un espellismo que nos priva da realidade e que crea un efecto burbulla que non nos permite coñecer o 100% o mundo no que vivimos. Isolamento e dependencia. Isto é o que crea a tecnoloxía nas persoas das novas xeracións, provocando unha desconexión total coa nosa realidade e contorna. Ola, moi bons días a todos. Meu nome é Miguel Martínez. Xurado, equipo contrario, público, e son o encargado de realizar a primeira refutación a favor neste debate xunto cos meus compañeiros Daniel Blanco, Adas Ochoa e Ana Vilela. Coa seguinte pregunta: a xeración de cristal ten unha menor capacidade de enfrontar as adversidades que as xeracións anteriores?
A nosa resposta é clara, xa que no noso equipo estamos absolutamente convencidos de que non o é. E para iso, lembrovos a nosa tese. Nunca o virtual será real. A vida é un espellismo. En primeiro lugar, gustaríame comezar a refutar algúns dos argumentos que o equipo contrario comentou nas súas anteriores intervencións. En primeiro lugar, felicítolles pola súa performance, pero no noso equipo estamos convencidos e consideramos que os seus argumentos non están completamente desenvolvidos. E voulles dicir por qué. En primeiro lugar, gustaríame dicirlles que no seu primeiro argumento de preparación falan que os xóvenes de hoxe están moito máis formados que os membros de xeracións anteriores, pero que isto non xustifica para nada que teñan unha maior capacidade, senón que estexan máis preparados non quere dicir iso. Despois, no seu argumento de adaptabilidade, falan de que teñen un maior grado de adaptación nas contornas digitais. E, ademais, falan de que dun estudo en América Latina, pero permítanme dicirlles que nós temos unha evidencia, como desenvolverá o meu compañeiro Daniel posteriormente, que é a propia Montserrat Nebrera, coa que tivimos diferentes conversacións, que di que o termo xeración de cristal é propio do Occidente, non de outras partes do mundo. Despois, no seu argumento de adaptabilidade tamén falan de que hai unha maior adaptación, pero iso non explicaría a alta tasa de suicidios, do 17,40% na educación secundaria obrigatoria. Por último, a xeración de cristal di que se preocupa por diferentes aspectos, pero, de novo, permítanme dicirlles que isto non interfire na súa preocupación e na súa capacidade para enfrentar as adversidades. A súa pregunta, por favor. En canto ao seu ataque, o noso primeiro argumento, se lle digo que hai un estudo da Universidade de San Jaume I de Castellón que afirma que as persoas con máis preparación nos estudios poden pasar mellor as adversidades, que lle suxire? Pois por iso mesmo, eu lle estou dicindo que as persoas que teñen unha maior capacidade intelectual teñen unha maior capacidade de enfrontar as adversidades, pero non as persoas que teñen unha maior preparación. Vale, vou comezar a desenvolver o noso primeiro argumento e posteriormente o noso compañeiro Daniel o segundo. A nosa oradora lles comentaba que por primeira vez na historia pérdese coeficiente intelectual, como mostra este estudo do National Geographic, debido á exposición temperá ás pantallas. Ademais, segundo este estudo, continuando co estudo do Colexio Oficial de Psicoloxía de Madrid, Michel Desmourguet, famoso investigador francés, nos fala sobre que as persoas que están entre os 13 e os 18 anos pasan unha media diaria, señores, nin nada máis nin nada menos que de 5 horas, entre o 3 e o 5% son entre o 3 e o 5% consideranse adictos ás pantallas. Ademais, temos unha evidencia da Fundación Universitaria Konrad Lorenz que nos explica que a maior capacidade intelectual, é dicir, hai unha maior capacidade de resiliencia. Que quere dicir isto? Que as persoas que teñen unha maior capacidade intelectual teñen unha maior capacidade de enfrontar as adversidades. É innegable que todo isto está producido pola exposición temperá ás pantallas, demostrado por este estudo da Universidade de Valladolid por Rebeca Alario, que nos explica o xa dito. Continuando coa nosa evidencia do Colexio Oficial de Psicoloxía de Madrid, Michel Desmourguet tamén nos falaba que a maioría de científicos coinciden en que a maior capacidade intelectual, maior capacidade de resiliencia. Por que? Señoras e señores, o cristal é transparente, pero ás veces empáñase e agriétase e non nos permite ver con claridade. Tan só hai que saber ver a través da lente adecuada. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Miguel. Cando queiran os compañeiros, non sei se... Queres decir? No, da igual, pasa de aquí. Que si lles quero decir de que se poñan un micrófono. Queres decir que se poñan o micrófono? Vale, vades a ir fora do atril. Vale, pois se podedes poñer o micrófono que tedes por aí, de solapa. Se podedes, sabedes ou... Non sei se precisarán axuda. Non, eu tampouco sei.
Vivín cambios de paradigma que marcaron a miña persoalidade. Vivín na dictadura, pero adapteime perfectamente. Pasei de ser un simple traballador a un empresario de éxito. E pasei de vivir no analóxico a vivir no digital. Bos días, o meu nome é Lucas Rodríguez Oti. En este debate voume encargar da refutación argumentativa en contra. Comezarei refutando a liña argumental do equipo contrario. Comeza coa súa tese, dicindo que nunca o virtual será real. Pero vou vos dicir, equipo contrario, o que será o virtual e o que é actualmente. Unha ferramenta que está axudando a xeración Z a sair adiante. Pois temos unha evidencia do Foro Económico Mundial que afirma que máis da metade da xeración Z emprega aparellos digitais para controlar a súa saúde e o seu benestar. Sí? Por lo tanto, está vostede dicirnos que teñen menor capacidade porque necesitan empregar o virtual para sair dos seus problemas. Non, estou dicindo de feito que teñen máis capacidade porque son tan listos de poder empregar novas ferramentas que adquiren para poder sair adiante. Segundo o seu primeiro argumento psicolóxico, falan de que a exposición ás pantallas dá un impacto negativo na saúde mental. Nós temos unha evidencia da OMS que fala de que as taxas de suicidio descenderon un 36% mundialmente. Chegaron a descenderse á mitade só en Europa. Tamén outra evidencia da Enquisa Nacional de Saúde, que fala de que a xeración Z está moito máis consciente da súa saúde e nunca houbo unha xeración que se preocupara tanto polo seu benestar. No seu segundo argumento, o evolutivo, falan da selección natural de Charles Darwin e de que afrontamos as adversidades de xeito diferente. E vou vos dar a razón, equipo contrario. Afrontamos as adversidades de xeito diferente, pero non peor. De feito, este argumento voulo refutar con noso argumento de preparación, no que xa afirmamos que as persoas máis formadas son as que mellor capacidade teñen de enfrontar as adversidades. Temos tamén unha evidencia de Pew Research Center que afirma que cada vez hai máis interese pola formación dentro da nosa xeración e que tamén máis da metade da xeración Z está interesada polos seus estudios universitarios e cada vez hai máis nenos con pais que están formados con grados superiores. Tamén quería falar do ataque que fixeron antes ao noso argumento dicindo que está incompleto e din que a preparación non xustifica a nosa capacidade. Sen embargo, como dixo o meu compañeiro na nosa pregunta e desenvolverei eu agora, según a Universidade San Jaume I, sí o xustifica. A nosa capacidade de enfrontar as adversidades mellora grazas á nosa formación. Sí? Sí, pero justifica a resiliencia e a capacidade intelectual. Como demostramos con este estudo, dicimos que tamén a nosa capacidade, que é a pregunta que plantexa este debate, está beneficiada grazas á nosa formación. Pasa agora a desenvolver a nosa liña argumental, composta polos nosos tres sólidos argumentos. Un argumento de preparación, un argumento de adaptabilidade e un argumento de evolución, que respaldan a nosa tese. Be water, my friend. Eu desenvolverei os nosos dous primeiros argumentos e o meu compañeiro Brais desenvolverá o terceiro na súa intervención. Primeiro argumento, argumento de preparación. A xeración de cristal ten á súa disposición numerosas ferramentas e oportunidades académicas que axudan a estar máis preparado e formado que as xeracións anteriores, aspecto que nos fai máis capaces. De feito, según o noveno informe Young Business Talents, o 65,8% dos preuniversitarios teñen claro que queren estudar unha carreira. Cada vez hai máis motivación hacia o esforzo e a formación. E somos a xeración con máis espírito empresarial. Poden ver, xuíces, equipo contrario, que este aspecto contribúe enormemente á nosa capacidade de enfrontar as adversidades e para nada a diminúe. Segundo argumento, argumento de adaptabilidade. Somos unha xeración que, como demostramos na nosa argumentación, temos un alto grado de adaptabilidade, o cal axuda enormemente a que superemos as nosas adversidades. Isto respalda a Rede Internacional de Cadeas Educativas Universia, a cal afirma que a xeración Z é a que maior capacidade de adaptación ten. Así pois, poden ver claramente como a nosa xeración adaptase perfectamente ao que precise, incluso mellor que as xeracións anteriores. Remato, deixando en evidencia como a xeración de cristal non queda atrás a hora de enfrontar as súas adversidades. Volvo ser eu. Quería dicirvos, din de min que son como un pau, forte, resistente e estable.
Moitas grazas. Moitas gracias, Lucas. Cando queira... Bueno, a mañá, claro. Escoítase? Sí. Vale. Simpático, cosmopolita, cómodo, guapo, feo. As etiquetas, algo que está moi presente na xeración de cristal, pero para todos e para todo, pero son reais ou están impregnadas na burbulla de cristal que nos rodea? Ola, moi bons días a todos, equipo contrario, xurado, público. O meu nome é Daniel Blanco e hoxe teño a honra de poder facer a segunda quenda de refutación do equipo do colexio Nuestra Señora da Esperanza da seguinte pregunta: a xeración de cristal ten unha menor capacidade para afrontar as adversidades que as xeracións anteriores? Dende o noso equipo dicimos completamente que sí. Para isto, valémonos da nosa tese. Nunca o virtual será real. A vida é un espellismo. Primeiro, gustaríame refutar algúns dos argumentos do equipo contrario. Sí, señores, a vosa performance está moi ben, pero lémbrense de que estamos nun debate para debatir a cuestión que previamente comentei, xa que os vosos argumentos non son de todo certos. Por exemplo, que levan dúas intervencións e non exiraron ninguna evidencia. Despois, o voso primeiro refutador comentaba que as tasas de suicidio baixaron na xeración de cristal, pero, señores, eso mesmo contradeciu o noso compañero Miguel, que ensinou o estudo da universidade, nunha universidade que di que as tasas de suicidio na xeración de cristal aumentaron nun 18,7%. Señores, 18 de cada 100 persoas que estudan a eso suicídanse. A súa pregunta, por favor. Están basando toda a vosa liña soamente no uso abusivo das redes sociais. Que lle suxire se eu lle digo que segundo o Injuve, os millennials e a xeración de cristal empregan as redes sociais ao mesmo tempo? Podes repetir a súa pregunta, por favor? Que están basando toda a súa liña no uso abusivo das redes sociais por parte dos centenias. Que lle suxire se eu lle digo que segundo o Injuve, os millennials e a xeración de cristal empregan ao mesmo tempo as redes sociais? Non estamos basando sobre todo nas redes sociais, estamos basando na propia persoa que acuñou o termo xeración de cristal, Montserrat de Brera, que tivemos a sorte de poder falar con ela e que nos compartiu as súas ideas. E agora gustaríame continuar coa liña argumental do noso equipo. A teoría da evolución de Charles Darwin. A idea central desta teoría é a selección natural, na que os seres vivos evolucionan co paso do tempo, como resultado daqueles trazos de desvantaxes adaptativas que nunha contorna específica. A selección natural, señores, fai que as poboacións crezcan e evolucionen na súa contorna co paso do tempo. Despois, cal é o noso tempo, señores? É o tempo da presa, o noso peor inimigo. E esta idea é xusto a que nos comparte a acuñadora do termo xeración de cristal, Montserrat de Brera, nun dos emails que intercambiamos con ela, que ela mesma sorpréndese, quero dicir que, a súa pregunta, por favor. No seu argumento evolutivo falan de que afrontamos as adversidades de xeito diferente, pero en ningún momento falan de que as enfrontemos peor. Por que toman este término cunha connotación negativa? Podes repetir esa pregunta, por favor? Que no seu argumento evolutivo falan de que afrontamos as adversidades de xeito diferente, pero en ningún momento de peor maneira. Entón, por que lle dan unha connotación negativa? O sea que vostede cree que é de boa maneira que as persoas suicídense, xa que, como antes evidenciei, hai unha tasa de 18,7% que aumentou nas persoas que cursan a segundo da ESO. Señores, que mal trae a xeración de cristal, a xeración de cristal para a presa, para a nosa xeración? Pois, señores, moi lonxe.
un estudo da redacción médica desvelou que máis de 250.000 menores consumen psicoestimulantes para combatir o TDAH actualmente en España, señores. Unha cuarta parte do millón. Ademais, outro estudo do comunicado do Grupo de Traballo de Saúde Mental da Atención Primaria da Asociación Española de Pediatría desvelou que hubo un incremento dun 47% nos trastornos de saúde mental e un aumento dun 59% nas comportamentos suicidas. E sí, señores, a principal causa disto é a presa. Por último, se vostedes creen que a presa e o TDAH, que antes comentei, non está relacionado, sí está relacionado, señores. Como pode evidenciar a nosa evidencia da American Association, que ensina aquí en as conclusións que está moi relacionado. A xeración de cristal. Podemos a xeración de cristal podemos rompernos facilmente, pero non nunca. Moitas grazas. Moitas gracias, Daniel. Cando queiran os compañeiros de Filipenses poden sacar os motroste. Fun eu. Non sei. Pensei que fora este. 05, non? Pero se quedou en 05. Sí, quedou en 05. Siempre hai la misma de 05. 05 non. Represalias del conflicto. Ai, claro, non sei. Nada, eu as preguntas. Ainda nos fixeron. Queres moi avanzada pelo pan. Te tomo más por favor. Vesche bien. Xa sei. O medo é libre. Hola, eu son Mario e nací no 1987, entón sei ca son un millennial. A mí a verdade é que eso dame un pouco igual, eu estou máis preocupado polas desigualdades sociales, polo cambio climático ou polo concerto do meu cantante favorito. Moi bons días a todos, o meu nome é Blas González e teño que hacer realizar a segunda das refutacións en contra para o equipo do Colexio Sagrada Familia Filipenses. Antes de refutar os argumentos do equipo contrario, gustaríame citar que eles basan toda a súa liña e o seu debate sobre o uso abusivo da xeración de cristal da tecnoloxía, pero eu demostraríles que isto é totalmente falso. E non son só palabras miñas, demostrarei en base a un estudo do INJUVE, do Instituto de Juventude en España. Saben vostedes que hice este estudo, esta gráfica que teño nas miñas mans, canto tempo dedícase de media cada un dos seguintes. Como podemos ver, cada xeración, a xeración de cristal e os millennials empregan o mesmo tempo en tecnoloxías as dúas. Polo tanto, non podedes basar a vosa liña nunha premisa falsa, a premisa do abuso das redes por parte da xeración de cristal. Su pregunta. Pero que vostedes non din é que entre o 3 e o 5% dos menores da xeración de cristal están adictos debido ás pantallas. Como pode vostede evidenciar iso? Como podo evidenciar iso? Como pode evidencialo vos? Que estudo teño? Segundo esta evidencia do Colexio Oficial de Psicología de Madrid, que di que o investigador francés Michel Desmourguet nos explica iso. Vale, ben. Agora mesmo vivimos nun mundo de tecnoloxía, onde os xóvenes están somerxidos. Pero esa tecnoloxía non é mala. Os xóvenes de antes estaban adictos a outras cousas moito peores. Entón, que a tecnoloxía non é mala, non o digo eu. Dino, por exemplo, un estudo realizado por INJUVE, que afirma que a xeración de cristal
emprega esas novas tecnoloxías, emprega esas redes que o equipo contrario trata de demonizar para poder adaptarse mellor aos novos desafíos. Porque sí, como decimos no noso argumento de evolución, non temos os mesmos desafíos que as xeracións anteriores. E a tecnoloxía, señoras e señores, é o noso maior aliado para poder superalos. Ben, agora sí gustaréme comentar os argumentos do equipo contrario. No seu primeiro argumento traen un neurolóxico no que nos din que estáse a perder coeficiente intelectual por culpa das pantallas e que por iso os centennials, según eles, tenen menor resistencia. O equipo contrario aquí non está tendo en conta algo moi importante, que correlación non implica causalidade. Que haxa, según eles, menos coeficiente intelectual non implica que por isto diminúa tamén, según eles, a resiliencia. E que non implica e que de feito non o fai, porque como xa evidenciamos co estudo da Universidade de San Jaume I de Castellón, a medida que aumenta a nosa formación, como está facendo de xeración en xeración, aumenta tamén proporcionalmente a nosa resiliencia. Sí, pero é que nós temos un estudo que di que a maior capacidade intelectual, maior resiliencia. Vale, a maior capacidade intelectual, maior resiliencia, pero es que eu estou dicindo que o coeficiente intelectual en realidad non está implicando nada, porque se non tes esa formación, se non tes esos coñecementos para poder aplicalos na vida cotiá, non vas poder superar as adversidades. Ben, despois fálanos do seu argumento evolutivo. É que din que a prisa é que chamoume a casualidade porque xusto Darwin fala de que as especies que evolucionan son as que mellor se adaptan. E está claro que a xeración de cristal é a que mellor se estáse adaptando ás redes e ao novo mundo. É que é evidente. Pero bueno, según di 30, o 80% dos mozos da xeración de cristal son autodidactas. Isto implica que sexan máis independientes porque grazas aos medios digitais, grazas a esa tecnoloxía que demonizades tanto, están ganando dependencia para poder formarse eles mismos. Formación que lles levará a ter máis resiliencia. Agora sí, gustaréme afondar no noso terceiro argumento, un argumento de evolución. Neste argumento defendemos que as adversidades cambian, e que cambian como fan tamén o tempo. Ben, para evidenciarlo, afondaremos máis na pirámide de Maslow. Como xa indicamos na argumentación, existen dous tipos de necesidades, as deficitarias e as de crecemento. Poñamos un exemplo. Os baby boomers durante a dictadura franquista, as súas necesidades eran de supervivencia, comer, vestirse, poder sair á rúa. Agora, nós, con esas necesidades xa cubertas, temos que preocuparnos por outras adversidades, como poden ser, segundo Abu Dhabi Energy, o cambio climático, a saúde mental ou as desigualdades sociais. E que esas adversidades novas somos nós, os membros da xeración Z, os que estamos máis capacitados. Volvo a ser Mario e de min din que son como unha folla, libre como vento e conectado para a cabeza. Moitas gracias. Pois moitas gracias, Brais, por rematar o turno de refutacións. O cerebro. E agora, como sabedes, para este último turno invírtense a orde, entón son os compañeiros de En Contra, filipenses, os que se encargan de concluir. Xa non temos como ver o trepello. Resiliente. Aí se viene. Hola, que pasa, brothers? Eu son Yaita, pero os meus colegas chamanme Yai. Eles foronse presentándose antes e parece que un é duro como unha pedra, o outro semella un pau e o Mario unha folla. Eu non sei que son, pero por o momento dedicarei a fluir. Bos días, o meu nome é Marta Barcala e hoxe estou aquí para finalizar este debate facendo a conclusión da postura En Contra. Gustaríame comenzar dando grazas ao xurado, ao público, a organización e, por suposto, ao equipo contrincante.
Comezarei falando do equipo contrario, cando pregunta: a xeración de cristal ten menos capacidade para afrontar a adversidade que as xeracións anteriores? Aportaron os seguintes argumentos. En primeiro lugar, un argumento psicolóxico, onde afirman que o uso das pantallas de idades tempranas afecta a saúde mental da xeración de cristal. Argumento que quedou totalmente desmontado dicindo que as tasas de suicidio descenderon nos últimos anos e, por suposto, evidenciando cun estudo da OMS. No seu segundo e último argumento, o argumento evolutivo, falan da teoría da evolución de Darwin, de que a presa é o noso inimigo e de que afrontamos as adversidades de xeito distinto. Argumento que refutamos dicindo que sí, que afrontamos as adversidades de xeito distinto, pero isto non quere decir que o fagamos peor que as xeracións anteriores. Por suposto, aportando evidencia do Pew Research Center. Pola contra, nós deixamos moi claro coa nosa tese, Big Water, my friend, que a xeración de cristal non ten menos capacidade que as xeracións anteriores para afrontar a adversidade. Para sustentar esta tese, nos apoyamos nos nosos tres argumentos: argumento de preparación, argumento de adaptabilidade e argumento de evolución. No noso primeiro argumento, o argumento de preparación, deixamos claro que os membros da xeración de cristal teñen máis formación e coñecemento para afrontar a adversidade. Argumento que respaldamos coa enquisa de poboación activa realizada polo INE. No noso segundo argumento, o argumento de adaptabilidade, demostramos que a fluidez característica da nosa xeración permítenos adaptarnos moito mellor ás adversidades. Argumento evidenciado cun estudo realizado polo investigador Ignacio Contreras Gómez. Por último, no noso terceiro e último argumento, o argumento de evolución, demostramos que os tiempos cambian, pero que con eles cambian as adversidades, polo que non podemos comparar as adversidades do pasado coas do presente. Apoiando este argumento na pirámide de Maslow e no estudo Xeración Z do 2023 de Deloitte. Remato. Ao longo deste debate, fomos sometendo as distintas xeracións en éxito ou non o camiño da vida, un camiño cheo de adversidades. Ser pedra, pau ou folla poida estar ben en tempos pasados, pero nos tempos cambiantes os que vivimos hoxe só hai unha cousa que pode chegar ao final do camiño: a auga. E a auga somos nós, a xeración de cristal, que fluimos e podemos superar todas as adversidades. Antes de finalizar, gustaríame darlles un consello que espero que garden na súa mente, que recordad a nosa tese, xurado, equipo contrario: Big Water, my friends. Sede auga, amigos meus. Moitas grazas. Pois moitas gracias, Marta, por concluir a postura dos teus, dos vosos compañeiros. Si, cando que irades podémolo quitar e así, cando que ir o equipo. Eu pensei que había por todos lados. Un pequeno golpe pode destruir un xarro enteiro. Bos días, querido xurado, compañeros de equipo contrario, público. Chámome Ana Vilela, veño do Colexio Nosa Señora da Esperanza e hoxe estou aquí co meu equipo para presentarlles as conclusións deste debate. Para comenzar, a meu equipo e a min gustaríanos recordarlles a pregunta deste debate. A xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as xeracións anteriores? A diferenza de nós, o equipo contrario din que non, mediante os seus tres argumentos baseados na súa tese. Be water, my friend. Eles, no seu primeiro argumento de preparación, din que os xóvenes de hoxe están máis formados que os de xeracións anteriores. Que os meus compañeiros rebatiron con que o nivel de preparación non xustifica a maior capacidade para enfrontar as adversidades. Polo tanto, este argumento queda totalmente rebatido. O seu segundo argumento, de adaptabilidade, o cal nós destruímos tamén coa normataxe de suicidios de hoxe en día. E por último, o seu terceiro argumento, de evolución, que foi
rebatido e destruído polo noso compañeiro Miguel. Nós estamos totalmente convencidos de que temos, a xeración de cristal, unha menor capacidade para enfrontar a adversidade que as anteriores xeracións. E defendemos esta idea con dous argumentos baseados na nosa tese. Nunca o virtual será real. A vida é un espellismo. O noso primeiro argumento, psicolóxico, que demostramos que se perde o coeficiente intelectual segundo a neurociencia, o cal quedou evidenciado polo Centro de Psicólogos de Madrid, Masán. E o noso segundo argumento, de carácter evolutivo. Lembren que este argumento quedou totalmente construído con varias evidencias, entre elas a da filósofa Montserrat Nebrera, a persoa que acuñou o termo xeración de cristal. Somos o Colexio Esperanza. E conta a lenda que a deusa da esperanza Elpis na mitoloxía grega é a única alma que queda presente no xerro de Pandora. E dende que existe a xeración de cristal, ela está a punto de ser liberada pola perda da esperanza na nova xeración. Con isto queda totalmente claro a nosa postura e que a xeración de cristal ten unha menor capacidade para enfrontar as adversidades. Moitas grazas ao público, aos nosos compañeros do equipo contrario e ao xurado. Grazas. Pois moitísimas gracias, Ana, moitísimas gracias aos dous equipos. Noraboa, vémonos nun momentiño para feedback, vale? Vamos a intentar ser breves.